Bueno, creo que estamos todos e todas. Non é así, sí. Si non falta nadie. Non. Boa tarde a todos e todas. Damos comenzo ao pleno ordinario do mes de decembro. Hai unha modificación, se todos e todas vostedes teñen a ben, unha proposta do compañeiro Dani Rey de Democracia Vensana Grupo Mixto que pasará a expor. O punto 6, o final, non é o principio pola ausencia, non. A despois ao final, vale, pois entón comezamos ca orde do día convencional. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Alguna modificación que facer? Algún comentario que engadir? É un momento. Don Ramón? Daniel? Bloque Nacionalista? Nada. Partido Popular? Tampouco. Sometémolo, polo tanto, a votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é a aprobación, o expediente 9.405, modificación da denominación das ordenanzas fiscais e prezos públicos. Ben, como na documentación puderon observar, pois ben, tomou posesión no mes de agosto un novo tesoreiro neste concello. Considera que para o exercicio da súa función debe ter un coñecemento exhaustivo de todas as ordenanzas fiscais reguladoras de impostos e taxas e tamén dos acordos reguladores de aprobación do precio públicos e, polo tanto, solicitou un listado, como debe ser, evidentemente, de todos eles. Dado que nin en Tesoreiro nin noutro departamento constaba un listado de ordenanzas fiscais aprobado por este Concello. E na web do Concello aparecen publicadas xunto con outras ordenanzas que non teñen carácter fiscal e detectase que hai prezos públicos incluso e taxas que non estaban publicados, ao menos na página web. Tamén non indicaban en que boletín foron publicados. Polo tanto, considera que hai que facer unha modificación para unha sistematización correcta. E o que propón é precisamente que se ordenen numéricamente as ordenanzas e que así se faga constar para que sexa un traballo máis doado non só para nós, para o tesoreiro, sino tamén para o acceso de calquera veciño ou veciña ou persoa interesada nestas ordenanzas e nestes precios públicos. O único que se trata é de modificar ou de enumerar máis ben o que son as ordenanzas en sí e os prezos públicos. Non sei se hai algunha pregunta, don Ramón, don Daniel, o Bloque Nacionalista, Partido Popular, tampouco. Por lo tanto, sometemos tamén a votación. Votos a favor? Unanimidade tamén. Pasamos ao punto número 3, que é o expediente 9.752, moción do Partido Popular, pola que se reclama a mellora da accesibilidade a varios servizos públicos do municipio. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Boa tarde a todas e a todos, señor alcalde. Antes de que me empezase a contar o tempo... Perdón que nin o puxe. Pois entonces, mellor. Como vamos a ter esta declaración a final do pleno, eu voume atrever en nombre de todos de que o señor alcalde, ao finalizar o pleno, faga unha mención especial a todas esas persoas veciñas e veciños de Barbadás que desinteresadamente colleron días de permiso e aportaron alimentos, aportacións económicas á xente que está sufrindo todos os danos da dana en Valencia. Entonces, creemos, se se me permite, que o alcalde, en nombre de todos, ao finalizar o pleno, faga esa mención a todos eses voluntarios, incluso que pediron días de permiso do seu traballo para ir colaborar voluntariamente ali, desinteresadamente. Barbadás somos un exemplo de achegamento ao resto dos povos, penso que deberamos facer esa declaración en nome de todos, se me permite o atrevemento. Moitas grazas. Nos parecenos ben, evidentemente, sinalar tamén que cando se fixo a recollida de produtos e materiais para enviar a Valencia, tamén nas redes sociais xa se fixo ese agradecemento, non evidentemente aos voluntarios, porque non sabemos quenes foran ou non foran, pero pareceme xusto e de xustiza. Moitas grazas. Pasamos, dentro do Grupo do Partido Popular, a facer a exposición desta moción que quixemos traer ao pleno, aproveitando que mañá, día 3, é o Día Internacional da Discapacidade, e entonces queremos reivindicar certos aspectos e certas necesidades do noso municipio neste eido.
Garantir unha accesibilidade axeitada aos bens e servicios, en especial a aqueles de carácter público, é un dos obxectivos que as directrices europeas e estatais marcan para acadar a plena integración das persoas con diversidade funcional, discapacidade e mobilidade reducida. Estas directrices nos obrigan a todas as administracións, especialmente as locais, por seren estas as máis próximas á cidadanía, a proporcionar accesibilidade aos servicios e instalacións de uso público e oficinas de atención, entre outros. A nosa legislación promove un cambio nas políticas públicas, polo que Barbadás debe dirixir boa parte dos seus recursos a acadar estes obxectivos. A primeiros do mes de decembro, dicíamos mañá, día 3, celebra o Día Internacional das Persoas con Diversidade Funcional e Discapacidade e queremos aproveitar esta data sinalada para reivindicar melloras na accesibilidade aos principais lugares públicos de afluencia do noso municipio. A veciñanza que, por unha ou outra razón, ve dificultada a súa accesibilidade aos distintos centros, persoas maiores, con doenzas, usuarios de cadeiras de rodas, con pouca mobilidade, nais e pais cos carriños das crianzas, nos demandan a diario melloras nestes accesos. Non cabe a menor dúbida que un destes lugares é o Centro de Saúde da Valenzá e o seu entorno, xa que na zona se atopan outros servicios públicos como as oficinas municipais, a Casa da Mocidade e un futuro posto da Garda Civil, como se ten informado desde aquí, desde distintos plenos por parte do Grupo de Goberno. Por outra banda, nun contexto no que compre a contribución de todos e todas para paliar os efectos do cambio climático, penso que reduciríamos en boa parte o tránsito rodado neste lugar. Temos que pensar tamén que está pendente de desenvolvemento unha área de reparto tamén nesa zona e que lo aportaría moitísimo volumen de tráfico a esta zona do municipio. Resultaría, como non, tamén temos que facer un pouquiño de mirarnos ao en Vigo, cada un de nós, resultaría un acto de hipocrisía, pola nosa banda, tratar de convencer a calquera cidadán de que a localización destes servicios foi a máis axeitada, pero daquelas non se atoparon alternativas e agora toca afrontar os retos que todos os cidadáns e a poboación nos solicitan. Sabemos que no ano 2017 dun proxecto para a instalación dunha plataforma elevadora ao carón da Casa de Cultura, cunha pasarela que salvaría a forte pendente dende a avenida de Celanova, e o seu custo por aquel entón, hoxe probablemente con toda a suba de materiais e demais, por aquelas acadaban os 140.000 euros o proxecto. Quedou agochado por falta de financiamento segundo o grupo de goberno. Creo que incluso estuvo implicada unha asociación de persoas con discapacidade, creo que era a Cogami, na súa, cando se fixo aquí o plan de desenvolvemento da mobilidade en Barbadas, creo que este colectivo estaba por medio. Pois esta excusa, pouco a pouco, de falta de orzamento e falta de cartos, penso que se vai esmorecendo. Entre outros, por mor do esforzo económico que a Deputación Provincial está realizando nos concellos a través do plan Cooperou. Como manifestou o seu presidente, o presidente Luís Menor, presidente da Diputación, nunha visita a varias obras en Verín, o plan veu para quedarse, e esta é unha realidade. Pronto se abrirá unha convocatoria correspondente a un novo ano e temos que aproveitar esta oportunidade para proporcionarlle á veciñanza o que se lles prometeu durante todo este tempo, todos os grupos políticos un por un. No mesmo sentido, tamén reclamamos a mellora no acceso á zona de gradas do campo dos Carrís. Como ben saben, hai numerosas persoas que polas súas condicións ven dificultado o mesmo. Si ben si poden acceder por a mellora que se fixo dentro do polideportivo ao campo de fútbol, pero cando temos adversidades climatolóxicas, estas persoas quedan abaixo. Si chove, teñen que vir familiares, amigos ou veciños que están ali disfrutando das actividades deportivas a acollelos con paraugas, sombrías e demais. Entón, por eso nos parecía tamén oportuno traelo a este plenario. Entre os acordos que propomos, no primeiro punto temos incluir a mellora da accesibilidade ao Centro de Saúde da Valenzá nas actuacións que o Concello de Barbadás presenta o vindeiro Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios municipais da Deputación Provincial de Ourense. O plan dá varias vías, incluso o da amortización de débeda, compartir os custos entre Concello e Deputación. Penso que hai varias formas para podernos acoller. Rescatar se é factible e se é viable o proxecto que por aquel entón, no ano 2017, para a instalación da plataforma elevadora, se incluiu dentro do plan de accesibilidade municipal. Ten que ir matando.
Remato, simplemente, se me permite, o segundo acordo é curto e rematamos. O acordo segundo sería mellorar o acceso das persoas con diversidade funcional con problemas de mobilidade ou discapacitados á zona de gradas do campo dos Carrís, con elementos que posibiliten o mesmo. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moi boa tarde. Nada, simplemente decir que estamos a favor da moción, dos acordos, porque teñen razón que no tema da accesibilidade á zona do centro de saúde é necesaria, e tamén o que plantexan sobre o campo dos Carrís. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Si decide un pouco ao portavoz do Partido Popular, cando di que non había alternativas, cando este Concello medrou no seu día, sí que había alternativas, para haber pensado en donde colocar os servicios públicos como a Casa da Cultura, oficinas municipais, policía local, centro de saúde. Sí que había alternativas cando se ampliou hacia as torres que hoxe existen no entorno das piscinas. O que pasa é que non houbo vontade, ou non houbo vista, ou houbo outros intereses. Entón, eso de que non había alternativas, pois non é verdade. E logo, fan vostedes aquí unha afirmación que eu nos plenos non a escoitei, que o futuro posto da Garda Civil pois vai na zona do centro de saúde. Que eu saiba, nos plenos non se dixo exactamente onde vai o futuro posto da Garda Civil, ou incluso se vai a ir, pero bueno, serei que eu estou perdido ou vostedes manexan outra información. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Daniel, queda un minuto e medio, algo menos. Vale, boa tarde a todas e a todos. Ben, bueno, primeiro confirmar, decir exactamente o mismo que dixo Ramón, alternativa sempre houbo, o que pasa que por interese que fora, pois foi colocado ali arriba, tendo outras alternativas, tanto para o centro de saúde, que hoxe está mal colocado aí, e para o futuro instituto que este goberno está intentando de resolver este entuerto por aquela localización tamén que se preveu no pexón de 2002-2003. Ben, con respecto aos acordos, eu particularmente estou de acordo, evidentemente que todas as mellores en accesibilidade acaídamente, neste caso do centro de saúde, tamén no campo de fútbol dos Carrís, evidentemente que precisa unha mellora. Pero vostedes, dende a oposición, pretenden condicionar a acción de goberno dicindo que debémoslo incluir no plan cooperou da Diputación de Ourense. Eu creo que o goberno ten outras fontes de financiamento que a portavoz do goberno pois vai a transmitir. Entón, eu particularmente vou optar pola abstención nesta moción porque un grupo non debe propor, ou sí que debe, sí que pode, pero non estou de acordo en que diga de que forma se debe financiar. Gracias. Sen querer matar, grazas. O vocera do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, nós concordamos tamén co sentido da moción, en definitiva, porque entendemos que é algo de criterio mellorar a accesibilidade en estes lugares que propón o Partido Popular, pero sí, bueno, dicir algunhas cuestións ao respecto tamén do argumentario que fai o Partido Popular na súa moción, porque nós, logo aí, hai cuestións que non acreditamos, non? Bueno, cando fala de esforzo económico, o BNG ría no do esforzo económico. A Diputación para que está, señor Manuel? Está para dar respaldo á administración local, aos distintos concellos desta provincia. Ou para que están? Están para comer os becerros en Fontefiz ou para que están? Están para dar servicio aos concellos e para dar esas... É o sentido da Diputación, outro sentido non o ten. Se queren seguir dando todo, pois o alcalde da Veiga, o de Muiños, sigan facendo o que fixeron toda a vida. Pero o normal é que os diñeiros veñan para onde teñan que ir. Entón, o seu esforzo económico, iso non ten sentido. Iso é unha expresión irreal, hipócrita, permítame. Seguindo capa de ver hipocresía que vostedes tamén
reseñan aí noutro argumento, noutro parágrafo de exposición de motivos. Bueno, decía tamén o portavoz do Partido Galego e o portavoz do DO, decir que non hai alternativas. Sempre houve alternativas. O que pasa é que nos 28 anos de goberno do Partido Popular, aquí co señor Freire Couto que dicía, estuveron o que estuveron. Aquí quen gobernaba? O PP ou os constructores, de la mano. Entón, que se facía? Eu expliquei no 40 veces aquí, podo volver a facer hoxe. Creo que teño certo tempo para facelo. É dicir, os millóns terreos das explotacións agrarias que había na Valenzá, non é a Valenzá, porque é así. Poderamos falar das outras parroquias, pero donde máis poboación hai e donde máis se debeu destinar tamén os terreos para as construccións públicas, os millóns terreos a beira do río, que eran zonas de cultivo, viñedos, bueno, os que acordamos esa zona, eran esas zonas, aí foron baixos e oitos alturas. Por qué? Porque interesaba a quen lle interesaba. Interesaban a vostedes e os constructores amigos que por detrás venían con os sobres. Eso foi a política aquí de vostedes durante sempre. Entón non me digan que non houve alternativas. Houve alternativas, o que pasa é que vostedes traballaron para quen traballaron. Entón, o Alto dos Montes quedaron para os centros de saúde, ou para facer aquele instituto non sei en donde, que tamén aí podíamos falar efectivamente pois da desidia infinita do Partido Socialista e de Democracia Cristiana no goberno para poder pôr en marcha ese terreno, para poder invertir aí, para poder pôr eses terrenos a disposición. Pero, bueno, claro, a disposición da Xunta, se a Xunta realmente ten ese interés tamén en facer esa estrutura, esa infraestructura. Vale? Se hai interés, hai alternativas. Sobre o que aquí xa se propuxo. Se queren volvemos a falar do tema. Non quero volver sobre o instituto porque creo que hoxe non cae aquí. Pero é simplemente por matizalo. É máis fácil facer charcas de anfibios ou outros, vale, é máis fácil. Pero eso non nos leva a nada. O que nos leva é por riba da mesa infraestructuras que realmente poñan a barbadas no mapa. Temoslo dito moitas veces. Podemos jugar a los pajaritos, a outras cousas. Vale, sigo na segunda intervención, gracias. Palabra a señora Teniente Alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, deste tema xa temos falado dos planos provinciais, do que supón a función da Diputación na redistribución dos fondos públicos. Non é ningún favor que nos fai Luís Menor, ni ningún presidente que pase por a presidencia da Diputación. É unha redistribución xusta que tardou pois 50 anos en chegar. Xa non sei se 50 ou mellor son moitos. Bueno, falando da ubicación, a caída de ubicación do centro médico, lembren que os propios técnicos deste Concello xa dixeron no seu día que existían outras alternativas se se facía unha modificación do pexón, xa o temos dito en pleno, pero bueno, non me importa volver a dicilo porque esos son feitos que quedaron aí para a historia de Barbadás. O Partido Popular pudo haber modificado o pexón e ubicar o centro de saúde noutro lugar máis céntrico, máis accesible, máis acaído. Respecto da financiación, vostede fala de que agora podemos financiar con fondos provinciais esta infraestructura, o ascensor e a pasarela. Pero mire, nós xa fomos no ano, creo lembrar, 2017, 2018, a Xunta de Galicia a solicitarlle a financiación para esta infraestructura e negóusenos totalmente. Empezaron a botar balos fora e a pasarse a pataca quente e o ascensor nunca chegou. E como vostedes ben saben, o noso financiamento naquel momento da Diputación era inviable porque tiñamos 48.000 euros, non daba para o ascensor. Non sei se lembran vostedes que o falamos aquí neste pleno e foi aprobado, creo que por unanimidade. Estamos nun proxecto de colaboración entre San Cibrao, Pereiro e Barbadás para na zona que se denomina Ourense Sur, bueno, na que tamén está o municipio de Ourense, inda que non participa activamente. Entonces, este grupo de concellos vai a presentar unha serie de propostas para financiar con fondos FEDER, vai a optar, pode chegar incluso a conseguir unha cifra aproximada de 10 millóns de euros. Estamos traballando cos tres concellos e esta intervención, este proxecto encaixa a perfección
reflexión nestes fondos porque precisamente o que queren o que se pretende con estes fondos é vertebrar o territorio, favorecer a sostenibilidade, o medio ambiente e favorecer tamén a accesibilidade. Entonces, eses 148.000 euros de 2016 que era a data do ano no que se fixo este proxecto, pois volverase a readaptar, porque evidentemente sí que hai que facer unha actualización de precios e actualizarase tamén e adaptarase ás normas de accesibilidade actuais a pasarela, porque non encaixa nos criterios técnicos das persoas que están asesorando a estes 3 concellos para que teña unha accesibilidade acaída. Entón, esa é a intención do Grupo de Goberno respecto da súa moción. Estivo na segunda intervención. Gracias. Moitas grazas. Don Manuel, agora ten 3 minutos. Sí, grazas novamente, señor alcalde. Bueno, a ver, no principio vexo que polo menos hai por parte de todos os grupos interés, sabemos da realidade desta demanda veciñal. Entonces, agradecémolo. O que sí temos que resaltar unha parte importante. Falaba a señora tenente de alcalde de que está aí previsto este acordo entre varios concellos, Ourense Sur, para a través dos fondos FEDER recabar aí unha serie de cartos, falaba de 10 millóns de euros, pero non é fixo. É dicir, podémolos ter ou non os podemos ter. O que si é unha realidade é o plan que operou, que o temos aí ás portas e temos que, unha vez que salia a convocatoria, todos saben que os orzamentos da Diputación aprobáronse nunha suba importantísima, a máis grande que se recorda na Diputación a semana pasada, e creo que o deberíamos aproveitar. Saben tamén que durante uns meses, unha vez que se presentan por os concellos estes proxectos, poden ir xurdindo modificacións sobre esas solicitudes e sobre esas iniciativas por parte dos concellos. É dicir, se nese tempo existen outras vías e outras posibilidades máis acaídas, de maior importe, máis rápidas para poder levar a cabo estas infraestructuras, benvidos pódense facer modificacións, pero penso que non debemos perder a oportunidade de algo que xa temos aí na man. E mire, decía eu ao principio que todos nos temos que mirar ao en vivo. E nós somos os primeiros. Pódolles asegurar que probablemente moitas e moitos dos compañeros e compañeiras que hai hoxe no Partido Popular de Barbadás, por aquel entón, hai 28 anos, o mellor non huberamos feito o desenvolvemento urbanístico actual. Pero a verdade tamén é que todos e todas os que estamos aquí decidimos habitar e virnos a vivir a Valenzá e á periferia do núcleo urbano do municipio. Por qué? Pois porque chegábamos aquí e tiñamos todos os servicios. Logo contamos polideportivo, piscinas, centros sociais en todos os pueblos, casa da cultura, saneamento feito, alumeado, é dicir, por que nos viñemos a vivir aquí, aínda que fose en Outeiro? A ver, e logo tamén non deberíamos facer demagoxia sobre isto. Non deberíamos facer demagoxia porque todos saben que por aquel entón, cando estaba previsto o centro de saúde, a Xunta deunos un prazo e deunos uns tempos que se aparecían outros terrenos e se se facían esas modificacións, os aportara ao Concello para facer o centro de saúde noutro lugar. Hoxe sería inviable e imposible dicirle a calquera cidadán tes que volver a pasar as túas revistas médicas ou a atender ou acudir, perdón, aos servicios sanitarios naquil antigo almacén que había na avenida de Celanova. Preferirían, aínda onde está hoxe, o centro de saúde, porque melloramos en asistencia e melloramos en calidade, pero esas necesidades, e sí que hai que romper unha lanza en favor do grupo de goberno, que sí que estudiou distintas posibilidades, incluso se fixo un convenio ca empresa de transportes, remato, fixo ese convenio ca empresa de transportes para que distintas liñas subiran por ali. Supón unha actuación do grupo de goberno que nos pareceu fabulosa e incluso a instalación de algún paso de peóns. Continúo xa para rematar na última intervención. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Ramón. Nada, pois decir que, coincidindo co compañeiro Dani Rei, que estando de acordo co sentido da moción, a financiación non pode estar suxeita ao plan que existe agora da Diputación, que tiña que haber existido pois dende fai, bueno, xa non digo como mínimo desde 2015 que estou aquí, botándolle contas, pois mire, os 2 e pico millóns de euros ou 3 millóns de euros que nos roubou o señor Baltar, pois agora o normal é que eso financia a Diputación ou a Xunta
e que non o teñamos que sacar de aí. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Don Daniel. Sí, gracias. Primeiro, agradecer o tono constructivo da moción, o tono que está utilizando o concelleiro Manuel Ángel, porque ojalá todos os plenos e todas as nosas aportacións sexan no mesmo tono. Volvo a insistir, completamente de acordo no sentido da moción, pero nese argumentario, pois, digamos que non é o máis acaído posible e que a financiación, pois, buscará o grupo de goberno donde considere oportuno, precisamente por eso, por exercer a acción de goberno. Por último, esa a colación de que dixo o señor Charín do BNG, este goberno actualmente está traballando en alternativas para o terreo do Instituto. Pasa que, evidentemente, non todos os trámites de goberno pois se fan públicos, e nada, que nese sentido non se pode acusar de que non hai traballo nese punto. Gracias. Grazas. Ten a palabra, supoño que sigue don Serafín. Sí. Ben, no tocante ao Partido Popular, decir que está ben que se suban hoxe ao carro desta reclamación da mellora da accesibilidade tamén ao centro de saúde. Bueno, que digamos que xa naquel mandato do 15-19 xa se propuxeran a modificación na ubicación deste centro de saúde que finalmente se acabou facendo aí e que, bueno, aí hai que recordar pois, as manifestacións en reunións en Compostela do xerente dos Sergas, que donde ante as propostas do goberno naquele momento PSOE e BNG, pois de buscar unha alternativa, de buscar distintas ubicacións distintas de mellor accesibilidade que foran máis cómodos para a veciñanza, se dixera que, bueno, isto non iba a ser así, que eran diñeiros que viñan de, digamos, de partidas vinculadas ao FEDER da Unión Europea e que ou se construía onde finalmente se construiu ou quedábamos nunha bolsa de agarda de 18 centros de saúde, de 18 concellos deste país para ter o centro de saúde non se sabe cando. Por lo tanto, ao final, ante esa premisa, ou aí, ou esperar non se sabe cando, deixalo para nunca máis, optouse por facelo aí. Pero, desde logo, a iniciativa do goberno e, desde logo, do BNG en aquel momento era de buscar alternativas no pexón, de buscar alternativas, algo que o xerente dos Sergas non permitiu. Bueno, noutro rol de cousas, valoraras efectivamente xa en aquel momento a construción dun ascensor desde a Rúa San Bernabé, como propone na moción, desde o lado da Casa de Cultura, con a plataforma que realmente pudera levar a veciñanza ao centro de saúde que finalmente se fixo no lugar correcto. Dicir que aí, lóxicamente, finalmente non se acabou levando a cabo, inda que se plantexara polo excesivo valor, igual facelo co remanente de tesorería, finalmente non se chegou a concretar. E hoxe, nos entendemos que, efectivamente, véxase ca proposta que fai o PP, véxase con remanente de tesorería, véxase co diñeiro que se recibe do Estado, é dicir, co diñeiro que se recibe do Estado que finalmente o goberno decide dar ese diñeiro, ordenador para este funcionario, para outro, bueno, é dicir, repartir as partidas como consideren, é o seu. Nos, desde logo, fixemos en outras ocasións, este diñeiro, estas cantidades, cifras importantes de diñeiro, plantexaríamos para plantexar un convenio ca Dirección Xeral de Deportes para unhas piscinas climatizadas, plantexaríamos para urbanizar eses terreos reservados na área de reparto para o Instituto, plantexaríamos para cuestións de futuro importantes que realmente puxeran a barbadar no mapa, pero podemos, xa digo, dedicarnos ás lagas de batracios e aos pinchos de colores, é outra función, é outra forma de ver a política e de facer traballo. E, bueno, e desde logo, bueno, aquí habría que ver tamén, efectivamente, falar de outras ubicacións, de outros lugares, véxase, pois, a Casa de Mocidade ou as oficinas municipais, etc. Bueno, o Pexón redactaron vostedes cando redactaron. É dicir, a xeografía deste concello aquí é, pero, desde logo, eu non vou ahora aquí a falar de cuestións técnicas, pero porque son político e non me toca esa cuestión, pero o Pexón pudo ser redactar así, pudo ser redactar de outra maneira, buscando alternativas buscando tal. E con respecto, e remato, con respecto ao tema dos accesos ao campo de fútbol tamén concordamos porque nós xa trouxemos proposta nese sentido tamén no pasado. Gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra a tenente alcalde. Moitas grazas. Por respecto precisamente aos accesos ao campo de fútbol, si efectivamente concordamos, trataremos de facelo con fondos propios ou
de unha maneira ou de outra facer un proxecto para mellorar a accesibilidade nese punto, pero teñan en conta que foron vostedes os que acometeron ese proxecto, creo lembrar, no 2008 con fondos do Plan E. Entonces, naquel momento, penso que xa había leis de accesibilidade e xa se podía ter en conta esta mellora a hora de deseñar ese graderío. Respecto da incorporación no plan que operou deste proxecto, pois consideramos que non, concordamos cos compañeiros en que a acción de goberno está marcada tamén non só por o que marcan os grupos políticos ou por o que propoñen, senón tamén por o que presentan as asociacións de veciños, grupos de veciños, barrios dos diferentes povos. Entonces xa está un pouco marcada a folla de ruta das necesidades que existen nos diferentes núcleos do Concello, tendo en conta que nos furtaron máis de 3 millóns de euros durante anos. Entón, ahora non nos poden vir as presas para priorizar un proxecto ou outro, porque xa os propios veciños xa priorizan os proxectos a hora de definir que actuacións son as máis importantes, porque levan xa moitos anos esperando. Isto é como a lista de espera dos Sergas, pois isto é parecido, pero multiplicado por 20. Entonces a nosa postura do goberno vai ser de abstención, tendo en conta que evidentemente vamos a seguir traballando na ubicación, na instalación dun ascensor. O ascensor máis ou menos ao proxecto é similar, un ascensor que se sitúa na parte esquerda da Casa de Cultura, preto ao lado desas escaleiras, cunha altura de 8 metros. Se redefinirase a plataforma, tería capacidade para... As características son similares, que tería capacidade para 8 persoas, pois daría accesibilidade non só ao centro médico, senón tamén, como decíamos, ás oficinas municipais, e á Casa da Mocidade e a propia veciñanza que o queira utilizar. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Manuel, ten un minuto. Grazas, remato neste último minuto. A ver, dúas realidades sí que están aí encima da mesa e sí que son certas. Primeiro, que agora temos unhas inversións e unha aportación da Deputación Provincial que antes non tiñamos. Esa é a primeira realidade. A segunda realidade é que non se equivoca é que non fai as cousas. É normal que se critique o Partido Popular por facer determinadas actuacións co millor no seu momento non eran as máis oportunas, as máis acaídas, pero é normal que o critiquen porque todas as grandes infraestructuras deste municipio as fixo o Partido Popular. Entonces, claro, non vamos a criticar algo que non se fixo porque todas as levou a cabo o Partido Popular. E aí están, aí están. Para rematar, sin máis, eu agradezco o apoio ou a abstención que nesto van a ter para que, polo menos, salga adiante e que haxa esa intención, alo menos, esa intención de levar a cabo estas dúas infraestructuras. Para rematar, quixera facelo cunha frase que me parece moi acaída no día que estamos, e sería que a discapacidade é a capacidade extraordinaria de ser capaz. Moitas grazas. Moitas grazas, don Manuel. Pois ben, francamente, eu suscribo, en primeiro lugar, o tono que vostede está utilizando hoxe, que é un tono absolutamente constructivo, e que creo que suscribimos todos e todas neste plenario. En relación... Vou facer varias consideracións, intentarei ser o máis breve posible. En relación ao elevador, indicarlle que tanto o señor Filbida, quero recordar, como dona Vitoria máis eu, estivemos na Xunta de Galicia no seu momento e foronse pasando a pelota de urbanismo a sanidade, de sanidade a urbanismo. E quero facer unha mención ao que vostede dixo. O Centro de Saúde construíuse precisamente con fondos europeos, como ben dixo don Serafín, con fondos europeos, e non foron construídos, non foi construído cos fondos propios da Xunta de Galicia. Polo tanto, agora, este goberno está traballando tamén para loitar e conquerir conxuntamente ca Deputación e cos concellos de San Cibrao e de Pero de Aguiar o mismo tipo de financiamento que o Partido Popular conseguiu e acadou para o Centro de Saúde. Polo tanto, creo que é unha liña de traballo absolutamente válida como calquera outra. Debe pensar, ou me convido a pensar, que o feito de que utilicemos o Coparou para este menester impediría utilizala noutros menesteres cando temos outra liña de traballo aberta. Fala vostede de grandes infraestructuras, eu chamaríalle pequenas infraestructuras, porque todo o mundo sabía precisamente como iba a medrar a Valenzá, cal era a previsión de crecemento que tiña o noso Concello, pero, sin embargo, todo o deseño que se fixo foi en pequeno.
Entón, non lle chamemos grandes infraestructuras, eu chamaríalle casi infraestructuras básicas e dotacións e servicios básicos que xa hai 15 anos probablemente se quedaron pequenos e todo o mundo sabía que se iban a quedar pequenos. En relación ao que dixo dona Victoria, precisamente ca empresa non, coa asesoría que está levando a cabo este traballo de financiamento de fondos europeos, vaise revisar o proxecto do elevador. Vaise revisar e van nos dar unha posibilidade que supostamente é mellor, pautas, máis que facer ese proxecto sería revisar, facer unhas propostas en canto a pautas de traballo e cales sería as mellores posibilidades, porque tamén conta con un arquitecto, ou unha arquitecta neste caso. Consideramos que os servicios foron mal planificados e é certo que agora hai unha carencia que temos que intentar resolver entre todas. O que si é certo é que temos que porlle moitas cabezas para que a solución sexa máis acaída e sexa definitiva. Tamén dicir que falamos co señor presidente da Deputación naquel momento, o señor Baltar, e que o señor Baltar, cando lle presentamos o proxecto do elevador, pois presentamos ao mesmo tempo do campo de fútbol e creo que foi algún máis. Non recordo cal era o terceiro. Escolleu o do campo de fútbol en lugar de o do elevador. Entón, bueno, nós, como vostedes saben, en aquel momento non teñamos capacidade de decidir na Deputación para decir este proxecto aquel. Nós puxemos en riba da mesa unha serie de proxectos, decidiu polo campo de fútbol, que non quero desmerecer o campo de fútbol, que tamén era unha necesidade. Hai no que suliñar. Bueno, pois tamén falouse do Instituto. Iba a falar do Instituto na dación de contas, porque se mencionou aquí en varios lugares, en varios momentos, en varias intervencións. Ben, tivemos unha reunión con urbanismo da Xunta de Galicia para que nos informaran tamén sobre cal era a necesidade de terreo para levar a cabo esta dotación, esta infraestructura, e eu aquí tamén quero convidar ao Partido Popular a reflexión. O que se precisa, despois de falar tamén co xefe territorial de Educación, é unha superficie de 10.000 metros cuadrados mínimo. E ten que ter unha pendente inferior ao 10%. Hai 15 anos, puxose unha primeira pedra, falouse, publicouse, aí está a hemeroteca sobre a construción do Instituto, pois ese lugar non tiña unha pendente inferior ao 10%. Tiña bastante superior. Entón, agora estamos traballando tamén en localizar algunha superficie que sexa algo que reúne estas características. O plan de urbanismo é o que se fixo en aquel momento deixa poucas opcións, por non dicir casi ninguna. Son 10.000 metros cuadrados pendiente inferior ao 10%. Este goberno está facendo as xestións oportunas para conseguir esa dotación. Pero visto o visto, francamente, e agradecería a colaboración de todos e de todas, ideas serán ben acollidas por si hai algunha ubicación que poda cumplir con este requisito. Insisto, 10.000 metros cuadrados mínimo é unha pendente de menos do 10%. E reitero, o dito non cumple con estes requisitos, polo menos en canto a cota, o que se lle ofreceu a Xunta de Galicia, que se vendeu como que se iba a construir de inmediato. Entón, temos o problema en riba da mesa e este goberno está traballando nel. Non hai máis. Votos a favor da moción? Abstencións? Son 8 votos e 8 votos. Polo tanto, voto de calidade. Non sei se fai falta, non, por eso non creo que non. Pasamos ao punto número 3, perdón, 4, que é expediente 9790, moción de BNG relativa á situación do idioma propio de Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Ten a palabra o voceira do Bloque Nacionalista. Sí, ben, bueno, por continuar mínimamente a intervención anterior, cando o Partido Popular fala de que
si todo veu da man do Partido Popular. Bueno, hai que recordarle simplemente unha anécdota, pero cando se construíra, por exemplo, Filomena Dato, nos 90, e esta compañera que profalí pode dicirme seguramente mellor a data que a min, aquel centro non tiña nin reserva no planeamento. Tuvo que haber unha exigencia por parte das organizacións políticas e, sobre todo, da veciñanza tamén do Concello para que un constructor cedera e se lle dera maiores alturas noutras parcelas. Nin siquiera tuveron a delicadeza, nin a decencia moral, nin ética de destinar 1 metro cuadrado para a educación dos nosos meniños e meniñas. Entón non me falen vostedes de que se todo está deshumano. Estaba da mal dos constructores, que eran quen gobernaban aquí, da mal do señor Freire e compañía. Foi así, foi unha evidencia, non é que digo o Bloque, non o dice este portavoz, foi unha realidade. Vale. Entón, bueno, xa, para centrarme na moción que traemos, unha moción relativa á situación do idioma deste país e a adopción de medidas para a súa normalización. Bueno, os recentes datos públicos feitos polo Instituto Galego de Estadística sobre o coñecemento do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua, unha situación que podemos cualificar de emerxencia. É a consecuencia de unha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno por o Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período, prohibiuse a impartición de galego en varias materias do sistema educativo, caso único en Europa, eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís, mudouse a lei de función pública para que o funcionariado non teña que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta de programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras. Moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual, nos medios de comunicación, nas actividades comerciais e económicas. Bueno, o di o parágrafo, en aquel 2010 vostedes anularon, derrogaron ese decreto que puxeron en marcha o goberno de coalición PSOE-BNG e puxeron en marcha ese decreto 79/2010 realmente para destruir aqueles pequenos avances que se propuñan con aquel decreto. Avances que tiñan que ser cando unha lingua está en situación de emerxencia, en situación de precariedade con respecto a outro, o que hai que facer son medidas e propostas moi concretas e reais para realmente cambiar esta determinación. Vostedes fixeron absolutamente o contrario. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, sino que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32-40% de nenos e nenas entre 5 e 14 anos non son quen de expresarse en galego. Poden atendelo, mas non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico destas políticas. Aí o Consello de Europa, a propia ONU, teñen dirixido advertencias á Xunta para mudar atitudes sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro, se o compromiso con a normalización do noso idioma é real, é asumido por todas a sociedade, comenzando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. Dicir aquí que, recentemente, a plataforma Queremos Galego vende convocar unha movilización importante na Praza da Quintana en Compostela o pasado domingo 17 de novembro e xa lanzaron a seguinte manifestación importante o 23 de febreiro do ano que ven, coincidindo con o lanzamento da nosa de Rosalía de Castro para exixir un cambio de rumbo nestas políticas. Os puntos mínimos que exixe a plataforma son os seguintes. Unha plataforma na que está o BNG con outras organizacións políticos sindicais deste país. A vixencia dos obxectivos do Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado por unanimidade no Parlamento no 2004. E vostedes meteron ali no queixón e nunca máis, como tantas cousas. Elaboración por parte da Xunta de Galiza, do Estado e entidades locais dun calendario de acción do 24-27 para a aplicación de todas as medidas deste plan, con recursos necesarios, humanos, técnicos e económicos, para leválo a cabo. En tercer lugar, este calendario contemplará a avaliación dos resultados das medidas e unha vez aplicados e as correccións que fosen precisas. Entón, xa, nese sentido, vou proceder, se me queda tempo, pois son a breve lectura dos acordos, con algunha matización que vou facer respecto dos acordos que trae a moción, e o primeiro acordo é que o Concello de Barbadás refírmase na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia ou lugar, sin discriminación de ningún tipo. O segundo acordo fala de que o Concello revisará a súa
a súa actuación en materia lingüística adoptará o previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, así o recoñece o Estatuto de Autonomía no artigo 5. Si abrevia nas indicacións doulle máis tempo, porque vamos en 5 minutos e 20. Le vai brevemente. Nada, vale. Nada, podo Pues, rematar e sigo na segunda Home, intervención. me gustaría que rematar ahora. Bueno, pues Pero se remato, fala máis breve. venga, neste sentido, pues eso, adaptará o previsto legalmente para o segundo Estatuto de Autonomía no artigo 5, según os preceptos aprobados na Lei de Normalización Lingüística do 83 e no Plano de Normalización Lingüística da Lingua Galega do 2004, como dixen antes. E nese sentido vai aquí unha outra parte do acordo vai exixindo ao Concello de Bradas pois dar de forma a esa moción que aprobamos aquí no mes de maio, se non recordo mal, a respecto dunha moción que tamén trouxe aquí o Benegar relativo pois, á concreción dunha ordenanza de normalización lingüística que levara a cabo a creación dun servicio de normalización lingüística que creo recordar, se a memoria non me falla, que fora enmendado no sentido de que fora un servizo que fora mancomunado con outros concellos, o que nós tamén aceptamos, o tema que se creen os servizos e isto se encamiñe tamén na nosa administración. Nada máis, gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra don Ramón. Moitas gracias. Bueno, con relación á moción de antes, dicir que as infraestructuras, as grandes infraestructuras, de comillas ou de grandes, se fixeron aquí por o Partido Popular, vamos, esas infraestructuras tiñámolas que ter, estuvera o Partido Popular, estuvera o Bloque, estuvera o PSOE ou estuvera pois, o Espírito Santo. Porque colexios e centros de saúde, vamos, tiñan que vir. Cal é a diferencia con outros concellos? Que aquí viñeron tarde e mal, sin previsión. Tanto colexios, como centro de saúde, como polideportivo, e se non compárese con outros concellos que hai en Galicia. Entón, vostede penso que non se cree nin o que di, pero bueno, hai que dicilo. Como o tema este que nos trae agora o Bloque Nacionalista Galego sobre a situación do galego, pero bueno, que van a esperar vostedes dun presidente de Galicia que cometeu un acto terrorista contra o idioma, foi o señor Feijóo, acto terrorista, un auténtico vándalo, porque ese señor foi presidente da Xunta de Galicia gracias ao esforzo do señor Castelao en conseguir unha autonomía, xa non digamos máis para este pobo, que lle permitiu a ese señor poderse presentar a unhas eleccións e ser elegido presidente de Galicia. E suprimiu un decreto que non era o máis ambicioso, pero suprimiu un decreto e cometeu un acto terrorista contra o idioma. Cometeu outro acto terrorista contra o idioma no Congreso dos Deputados, cando votou en contra de que se falase en galego no Congreso dos Deputados. Pero ese señor merece o posto no que estuvo. Ese señor dorme tranquilo con esas decisións. Eso dá a ver que esa xente non ten nin principios, non sei o que teñen na cabeza. Bueno, pois isto é no que estamos. Eu vou a defender a moción porque eu participei xunto coa miña familia na primeira manifestación a plataforma Queremos Galego en Santiago, por lo tanto estou totalmente de acordo. É dicirlles que, inda que neste país se desen todas as clases en galego, home, salvo lingua española, literatura española, ou inglés, ou francés, ou alemán, os rapaces van a saber o castelán e van a falar o castelán máis que o galego. Por qué? Porque ustedes miren, as televisións están todas en castelán, os periódicos están todos en castelán, os medios, as plataformas e todo está todo en castelán. É imposible que un rapaz non saiba o idioma. Por eso toda a desinformación e todo o que ven desde Madrid é unha intoxicación e o problema é que o presidente que tivemos aquí en Galicia está hoxe defendendo eso en Madrid. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel, non lle queda tempo. Vale, bueno, salín este 2 minutos. O vocero do Partido Popular. Boas tardes a todas e a todos. Compre deixar moi claro que os galegos e as galegas xa falaron as urnas e escolleron o modelo de cordialidade do Partido Popular frente ao modelo de confrontación do BNG.
Tamén indicar que as normas ás que fai alusión Lei de Normalización Lingüística e Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega foron aprobadas con gobernos do Partido Popular. Ambas as dúas por unanimidade, mais o BNG non apoiou ata o último momento, en 2004, o Plan Xeral que agora toma como referencia. Fixo a última hora e por presión social. Tampouco se apoia a Unión á plataforma Queremos Galego, posto que se trata dunha plataforma de carácter cidadán cun alto perfil político. Non é conveniente, polo tanto, incluir agora mesmo nela aos concellos polo alto índice de policitación que ten e porque se considera prioritaria a creación dun clima axeitado para alcanzar un pacto político que leve a un pacto social. Neste momento, todas as formacións políticas con representación no Parlamento de Galicia están traballando para acadar un pacto por a lingua. Compre deixalas traballar para acadar os consensos necesarios para o galego. Esta moción só propón enlamar. O noso modelo é claro, bilingüismo cordial sen imposicións. A enquisa realizada polo Instituto Galego de Estadística sobre o uso da lingua galega amosa que continúa a ter unha presenza social moi relevante e é a lingua cooficial maioritaria no territorio. 7 de cada 10 persoas comunícanse en galego. Só un 29,20% da población manifesta utilizar únicamente o castelán. Os datos avalan a política lingüística da Xunta ao reflectir que o galego é o idioma con niveis de competencia máis elevados de todas as comunidades autónomas con lingua cooficial. O 93,37% da población enténdeo. O 96,35% sabe o ler. O 94,62% sabe o falar. O 84,35% sabe o escribir. Por franxas de idade, compre destacar que, en canto á ensinanza do galego, aprenderon a falar a lingua na escola o 95,74% das persoas entre 5 e 29 anos. Ademais, no tramo que vai dos 15 aos 29 anos, a enquisa reflicte que saben falar moito ou bastante galego no 84,52% dos casos. Só un 16,60% das persoas manifestan saber falar pouco ou nada en galego. O aumento de castelán falantes recollido na enquisa está directamente influenciado pola chegada dos novos galegos. Acabo enseguida. O número de persoas non nacidas en Galicia aumentou en 115.000 persoas nos últimos 5 anos. Somos conscientes desta nova realidade e por iso ofrecemos máis de 100 cursos para este colectivo. Continúo na segunda Moitas intervención. grazas. Ten a palabra don Serafín. Ana, perdón, sí. Boa tarde a todas e a todos. Dende o Partido Socialista de Barbadás coincidimos co sentido da moción presentada polo BNG na necesidade de poñer en marcha un cambio de rumbo nas políticas sobre o galego. Temos claro que hai que traballar para evitar que o seu uso siga caendo. Os últimos datos son terribles, xa que reflicten que o noso idioma desapareceu por completo das vidas do 50% das persoas menores de 30 anos. Urxe, pois, articular medidas ben planificadas e ben dotadas económicamente para reverter a perda do uso do idioma propio, especialmente entre a mocidade. Consideramos que a Xunta, para ser crible, cando tende esa man neste asunto, debe pôr sobre a mesa medidas urxentes, articuladas ao redor dun programa de traballo e de fondos suficientes, algo que se deberá reflectir xa nos orzamentos de 2025. Estas medidas deben incluir cambios legislativos e iniciativas para prestixiar o idioma, porque o galego non só se debe impulsar na educación como a unha competencia, senón fomentar que as nenas e os nenos queiran empregalo na súa contorna, no seu proceso de socialización, entretemento e lecer. Estamos a vivir unha situación que non acontecera nunca antes. O PP pode estar orgulloso, ven de conseguir un fito, que o galego xa non sexa o idioma con máis falantes como foi ao longo de toda a súa historia. Isto, señores e señoras, é algo moi triste.
E xa centrándonos na moción que nos ocupa, propomos unha emenda ao punto segundo para votar a favor de dita moción. Así, onde di: neste sentido, o Concello efectivizará a moción do BNG aprobada no pleno ordinario de maio, etcétera, que lles está entregando neste momento. Deberá dicir, neste sentido, o Concello de Barbadas traballará xunto con outras administracións, concellos limítrofes e ou deputación para tratar de efectivizar a moción do BNG. E rematou. Non sei, quedalle algún tempo. Rematou vostede. Rematou. A lo cabe engadir, se me permiten, un momento que, de feito, xa estivemos falando en conversas co alcalde absolutamente informais, é certo, para ver se era posible que se incorporaran a esta proposta. Non sei se escutaron os señores do bloque. Digo que neste senso que fala dona Ana, que eu mantive conversas informais co alcalde de Toén a efectos de poder compartir este servizo de normalización lingüística e que tamén se trasladou isto ao señor Manuel Pardo, delegado da Xunta de Galicia, para ver se existía algún tipo de financiamento por parte da Xunta a este efecto. De momento que o trasladaba, e de Toén que o analizaría. Con Toén que se analizaría e que retomaríamos as conversas adiante en breve, porque isto foi nunha charla cando vou visitar o CIE, e eu non debía intervir xa. Ten a palabra... Quere intervir xa, sí? Si, cando vostede me diga. Continuo ca miña primeira intervención. Respecto que me quedaba pois o terceiro e cuarto acordo por ler, depois entrarei na emenda do PSOE en algunha cuestión sobre o debate que manifestaron outros grupos. Dicir que o Pleno do Concello acorda aderirse á plataforma Queremos Galego, entidade social conformada por colectivos de diferente ámbito, na defensa da afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantizados pola actual legislación con respecto ao galego e da progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma noso non goza aínda de presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoia activamente as iniciativas promovidas por esta plataforma. E trasladar este acordo ao Parlamento Galego, a Consellería de Cultura e a plataforma Queremos Galego. Xa máis no tocante a algunha cuestión de matiz que creo que debo entrar. Fala de que o Partido Popular, dice unha serie de incongruencias que, non vou entrar, sencillamente, que os partidos están traballando. Os partidos o que ten que darlle, o que hai que darlle forma é as leis e as normas que están aprobadas polo Parlamento e que se incumplen sistemáticamente e que non interesa. Despois fala de que se os nenos na escola, mire, os nenos na escola, o que hai que pôr en marcha mecanismos precisos que permitan que o galego este en igualdade de condicións cas outras linguas, o español. E, sobre todo, e aínda máis, habría que reforzar porque todo, como dice o portavoz do Partido Galego, todo está en castelán. E vostede pon unha televisión, aparte de que sea como sexa, non hai nada en galego, ou xa hai unha movilización importante por parte dos traballadores e traballadoras da CRTVG ao respecto dos contidos e dos usos partidarios que fai o Partido Popular ao respecto da CRTVG galega, e onde non hai nada en galego. Cargáronse todo o que había para as canles infantís e queda o galloso co micro no queixo. Isto é o único que teñen vostede na TVG. É dicir, é desastrosa unha televisión que simplemente está para que salgan os seus representantes facendo en cualquier tipo de ocasión. E eu podo dicir, mire, os meus meniños foron á escola falando galego e en 15 días xa eu asombrábame do que estaban falando xa. Vale? Porque os meus meniños eran galegos falantes e foron a unha escola onde non se respetou a súa lingua vehicular. Vale? Esa é a súa proposta. Destrozar o que as familias galegas tamén queren facer cas os seus meniños e meniñas. Esa é a súa aposta por o bilingüismo. Que é iso do bilingüismo? Mire, o bilingüismo
un particular, un veciño, unha veciña, un galego, unha galega, pode optar por falar en chinés, por falar en galego, por falar en castelán, por falar no que queira. Pero as administracións non poden optar. As administracións teñen unha obriga legal que lle exixe a lei de normalización lingüística, que lle exixe o Estatuto de Autonomía, que lle exixe esta cantidad de regulamentos que lle acabo de falar, para que fomentar o uso da nosa lingua. Don Serafín, ten que rematar. Vale, remato. Simplemente para que quede constancia de que efectivamente vostedes están noutra onda. Vostedes están na onda de queremos español, vostedes están na onda de outro tipo de cuestións para acabar destrozando algo que é absolutamente histórico. Bueno, quédame un minuto, farei unha intervención final en un minuto. Grazas. A vostede. Don Ramón. Don Daniel, entón. Sí, gracias. Bueno, partindo da base, eu vou a poñer en contexto que eu nací nunha familia castelán falante, crecín castelán falante, fun a un colexio no que o galego case que estaba prohibido, e para falar o galego que falo hoxe con certa fluidez, tuve que esforzarme eu mesmo persoalmente en aprendelo. Porque na sociedade actual galega non se defende o galego. A utopía que venden vostedes desde o Partido Popular de Galicia, do bilingüismo cordial, do entendemento. Saben vostedes que o can grande sempre se come o pequeno, e por eso hai que defender o can pequeno. En este caso, o galego, como ben se dixo aquí, non se fala nin nas aulas nas que é obligatorio, nin na televisión pública, nin nas redes sociais. Os nenos e nenas desta terra comen castelán. E por eso hai que defender o galego. E como defendendo o galego? Pois, evidentemente, priorizando sobre o castelán. Eses números que vostedes presentan aquí na súa defensa da moción, falo nomeadamente da concelleira Nieves, eses enquisas fainas o Partido Popular de Galicia. Porque eses resultados non me cadran para nada. E vostedes, por exemplo, cando falan tamén, despois falo da moción en concreto, pero bueno, máis que nada porque aquí o PP de verdade se está facendo pois unha defensa do castellano en vez de do galego. Plataforma politizada, chamanlle vostedes a cualquera cousa, a cualquera plataforma que está contraria ou que é contraria ao que vostedes defenden. Vamos a ver, a política está no día a día de todos os colectivos e é evidente. A política é a que move a sociedade, a política é a que goberna. Evidentemente unha plataforma que defende o galego, pois evidentemente que está politizada, porque todos temos a nosa idea política. E non por eso debemos pois obviar ese tipo de plataformas. Claro que se defenden o galego, están politizados, pero para vostedes politizar o que están del lado do BNG, o que están del lado do PSDG ou cualquier outro partido. Non, pois evidentemente que loitar por un interese concreto é estar politizado, porque é unha obviedade e é unha necesidade e é unha realidade. Por último, eu particularmente estou de acordo co sentido da moción, pero como ben vostedes acaban de recibir nun papel, pois tanto o PSDG como eu mesmo puxémonos de acordo en presentar esta emenda, porque dentro dos acordos nos que eu particularmente estou de acordo, salvo en eso que tamén condicionan a acción de goberno. Vostedes, o dentro do BNG, pretenden condicionar a acción de goberno e por eso tratar de efectivizar o que nos pretendemos. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra, supoño que sigue dona Nieves. A Xunta celebra a boa disposición amosada. Percibiuse unha actitude positiva e colaborativa desde o punto de partida sen liñas vermellas, presentando unha proposta centrada en 5 puntos. O primer punto, a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística coa creación de comisións de traballo antes de final de ano, con persoas de recoñecido prestixio, co obxecto de consensuar esta actualización nuns 15 meses. Poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, a aprendizaxe da cultura e idioma entre os nados fora de Galicia e fomentar o uso do galego no eido digital.
iniciar unha senda de crecemento do financiamento de políticas de impulso á lingua. Situar a Radio Televisión Galega como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuales en galego. E o punto número 5, por último, tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Esas son as alternativas que ten a Xunta de Galicia. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra dona Ana Peleteiro. Ben, dende o Concello de Barbadás seguiremos a traballar para darlle a volta a esta situación. Continuaremos implementando accións que promovan o uso do galego. Estamos adheridos á Rede de Política Lingüística da Xunta e solicitamos partida orzamentaria para actividades de dinamización, como o programa Ler Conta Moito, e tamén ao programa de adquisición e novidades en galego cunha dotación de 1.652 euros e ao programa de dotación de fondos, incluídos cómics, DVDs, etc., do que o 25% debe ser en galego e que cumprimos rigurosamente. Na nosa biblioteca, por exemplo, estamos a facer os deberes, promovendo o uso do galego nas idades de risco das que estamos a falar, con distintos obradoiros, actividades, e tendo un fondo de libros en lingua galega de 1909 volúmenes, dos que se incorporaron no ano pasado, 2023, 180 novidades, 144 infantil e juvenil e tan só 36 para adultos. A parte de ofrecer toda unha ampla programación educativa e cultural en galego sempre. Sen embargo, na Deputación, por exemplo, existe un departamento de galego, sí, pero que se limita á traducción de documentos en galego ao galego normativo, obviando a necesidade de dinamización, sobre todo entre a poboación máis nova. Como se recolle no pleno de maio, no segundo punto de acordos, o Concello de Barbadás promoverá a creación dun servizo de normalización lingüística na modalidade de agrupamento de concellos. Como ben dixo o noso alcalde, pois estamos a ter conversas informais de momento con concellos limítrofes para conseguir acadar este obxectivo tan necesario. Pero como vostedes saben, gobernar non é froito da improvisación. Sería unha utopía pensar que dito servizo se efectivizará nun curto período de tempo, xa que require de planificación, coordinación con outras institucións, partidas orzamentarias específicas e incluso modificacións na propia RPT. En definitiva, o Grupo de Goberno de Barbadás comparte a finalidade desta moción, realiza e xa realizou, por certo, os trámites para adherirse á plataforma Queremos Galego, a que o PSDG de Galicia xa estaba adherido fai tempo, reafírmase na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de todos os galegos e as galegas, e, por último, comprométese a seguir facendo todos os esforzos que lle correspondan para garantir ao galego a condición de lingua propia de Galicia. A postura de goberno será a favor se acepta a emenda proposta ou de abstención de non ser ese caso. Moitas grazas. Moitas gracias, dona Ana. Quédalle un minuto ao voceiro do Bloque Nacionalista. Ademais, disculpen por non falar da emenda na segunda intervención, verdad que non me dei conta. Bueno, a ver, nos podemos partillar a emenda, pero hai cuestións de matiz que non podemos aceptar. É dicir, nos aceptaremos a emenda se literalmente di, neste sentido, o Concello de Barbadás traballará xunto con outras administracións, concellos limítrofes e ou Diputación para efectivizar a moción do BNG e continúe. É dicir, habría que suprimir tratar de, porque se vamos a tratar de non vamos a facer nada. Entón, para efectivizar, se a facedes así, aceptámoslo, e se non, non. Si, facémoslo así. Vale. Si, non hai problema ningún. Vale. Despois, bueno, gracias, perfecto. Entón, despois xa en relación con algunhas intervencións, sobre todo do portavoz de Democracia Orensana, fala de que el tamén se adira a emenda, na emenda que ven do PSOE, non ven de Democracia, non do PSDG. Pero, bueno, en todo caso... É un erro. Vale, porque non figura que tú estés aquí detrás desta emenda. Entón, bueno, e simplemente xa para rematar, porque non creo que teña tempo, de dicir, bueno, é unha matización, unha cuestión moi puntual que igual non ven a caso, pero
que pensemos todos e todas de que ás veces tamén con cada paisano que se vai no noso rural ou donde sexa, morre moita microtoponimia, moita toponimia, moitas palabras, moitas cuestións, expresións, frases, vocabulario popular, refráns, ditos, que eso se vai cos nosos vellos e cas nosas paisanas que van quedando no día a día. E se a administración pública non é capaz de traballar sobre eso para facer memoria de todo eso, que non o fan, pois, desde logo, é algo tamén que nós queremos desde aquí recriminar. Grazas. Moitas grazas. Moi ben. Dona Nieves fai unha exposición e unha defensa da política do galego que creo, da Xunta de Galicia, que creo que é incoherente. Por un lado, fala das súas virtudes e das súas bondades desa política. Supostamente aquí todo o mundo fala galego, todo o mundo entende galego e todo o mundo escribe en galego, supostamente. Pero despois, na segunda fase da súa argumentación, di que a Xunta celebra a boa disposición de todos os colectivos sociais que están en defensa do galego para potenciar o idioma, para mellorar a súa situación e para recuperalo. Implícitamente vostede o que está facendo é un recoñecemento de que a Xunta de Galicia non traballou correctamente ata agora. Vostede na súa argumentación tamén fala de que asumirá as decisións e as recomendacións que fai a Unión Europea en relación a linguas minoritarias. Ben, pero é que a Xunta de Galicia xa recibiu reiteradas advertencias e reprimendas por parte da Unión Europea en relación a esta materia. Entón, francamente, a Xunta está recoñecendo implícitamente que non existiu, nin había presencia da Xunta de Galicia na defensa do galego. É chamativa a defensa que vostede fai. Simplemente eso recoñece, por un lado, que se vai adherir a esa carta de linguas minoritarias, que se vai a negociar cos colectivos que demandan galego, ou máis galego, pero defende a política da Xunta. Un pouco chamativa a argumentación. Votos a favor da moción coa emenda que se presentou por parte dos dous grupos de goberno, outros grupos do goberno, a emenda emendada sin la que se lle quita o para tratar de efectivizar, queda para efectivizar. Tratar de, hai que suprimir Tratar de, queda para efectivizar. Vale. Votos a favor desta moción? Abstencións? En contra? Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 9.807, moción do PSDG e Democracia Ourensana por apoio á xestión pública e directa do CAP de Ourense. Pago a intervención, a primeira exposición e a segunda fará don Daniel Rey. Como vostedes saben, hai unha demanda social desde hai moitísimo tempo, dado que vostedes aquí falan que trouxeron unha moción en relación a persoas con mobilidade reducida, con discapacidades e similares, pois ben, pois é un colectivo de pais e nais e persoas afectadas por esta afección que demanda desde hai moitos anos, concretamente desde o ano 2016, este centro que, se non lembro mal, é a única provincia de Galicia que carece desta unidade. Pois ben, a preocupación de todo este colectivo ben dado e ben condicionada polo feito de que desde a Xunta de Galicia dase a entender que vai a funcionar de xeito non público ou de xeito privado, que se vai a entregar a súa xestión, tanto sanitaria como asistencial, a algún organismo alleo á Xunta de Galicia. Pois o que demandan estas familias é precisamente que na actualidade demandan basicamente instar a Consellería de Política Social e Igualdade que o CAP de Ourense sexa público de xestión pública directa, o abeiro do acordo asinado en 2016 en consonancia co desexo expresado pola sociedade ourensá, en xeral polas familias de usuarios e usuarias, instar a mesma Consellería que a apertura e posta en funcionamento do novo CAP sexa no primeiro trimestre do ano 2025, e instar a Xunta a incluir nos orzamentos 2025 partida para dotar de persoal funcionario o CAP. Consideramos que hai que trasladar aos nenos e nenas, as persoas que están afectadas por esta doenza, a un centro na provincia de Ourense. O colectivo, este goberno, considera que é de xustiza porque as distintas forzas políticas deste
desta provincia, concretamente incluída tamén o Partido Popular, asignaron un compromiso polo que se crearía este centro de atención a persoas con discapacidade para que fora público e de xestión pública, que tamén é de xustiza que o centro construído con fondos públicos hai un investimento de máis de 10 millóns de euros que deba ser xestionada de forma directa pola Xunta de Galicia, como se fai nas outras provincias galegas, e que tamén é de xustiza a xestión pública directa porque é o único que garante a igualdade real e efectiva tanto para usuarios e usuarias que reciben un servicio público de calidade como para trabajadores e traballadoras. E tamén é de xustiza que as familias poidan telos preto o seu fogar e non ter que desplazarse a outras provincias o custe que isto representa. E como din eles e elas, que é de xustiza, como nas outras provincias galegas, que hai xa 30 anos que se construíron os centros xa son un centro público de referencia na nosa provincia para estas persoas. Insistimos, como ben dixo don Manuel, en que o día 3, mañá, é o día adicado a estas persoas, pois non só hai cuestións como poden ser a mobilidade, senón que hai cuestións como esta que afectan o que é a atención sociosanitaria dos afectados e afectadas e que consideramos que, dada a súa situación, deben ser atendidos de xeito público, en igualdade de condicións, e tamén que os traballadores e traballadoras reúnan eses requisitos de ser funcionarios da administración pública e non estar sometidos a que é a xestión privada deste servizo que é tan sensible. Eu terminei. Don Ramón. Sí, con relación á moción anterior, inda que votamos a favor, nós non estamos de acordo en que se cree un servicio de normalización lingüística, nin en Barbadás, nin en Barbadás con Toén, nin en Barbadás con San Cibrao, con Ourense, porque o servicio de normalización lingüística, a política lingüística, ten que ser da Xunta de Galicia global para todo o territorio. O sea que montar servicios de normalización lingüística en concellos, non é, eso non é a política así. A política, o galego é bastante serio como para facer esas cousas. Por lo tanto, eso ten que partir da Xunta e os concellos acatar a política lingüística na que todos estemos de acordo, se algún día chegamos a ter unha política lingüística na que todos estemos de acordo. E con relación á moción que nos presentan, pois estamos a favor. Ourense segue sendo a provincia olvidada por parte da Xunta, ainda que durante as eleccións pois veñen aquí a prometernos un montón de cousas, pero ao final a realidade é a que se demostra nos números. E, bueno, como a maioría pois pertence ao partido que goberna na Xunta e hai que acatar as decisións que veñen de Santiago, pois históricamente somos unha provincia bastante calada, pois suceden estas cousas. Por lo tanto, vamos a votar a favor, ainda que o mellor non serva para nada. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Non podes ver a segunda intervención. O vocera do Bloque Nacionalista ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, co que dio o portavoz do Partido Galego, a ver, é un pouco incongruente a súa manifestación. Vota a favor da moción, onde se fala de que se lle poña, de que se efectivice unha moción aprobada en maio, que fala da creación dunha ordenanza municipal de normalización lingüística, donde hai que deberá conter as funcións que en aquel momento aquí destiñamos. Aquí falamos ao respecto do funcionariado, da obriga que teñen do uso e da comunicación en galego e da creación dese servicio de normalización lingüística que iba na moción. É dicir, está de acordo con a moción, vota a favor da moción, pero non quere o servicio. Bueno, vale, perfecto, vostede mesmo. Xa con respecto á moción que nos trae o PSOE Democracia, bueno, se facemos un pouco de memoria histórica neste sentido, pois sí, é algo, efectivamente, é unha reivindicación, digamos, histórica tamén desa plataforma Procaz en Ourense, xa desde o 2016, creo que efectivamente pois o reflicte tamén a moción, e, bueno, xa en aquel mandato do 15 ao 19, lembro aquí, eu, como outros moitos e moitas que estabades aquí, pois houve mocións que aquí defendera tamén nese sentido, pois o BNG,
no sentido tamén e onde se cedeu a intervención tamén a membros desta plataforma, neste sentido tamén para exixir a Xunta a materialización e a execución deste centro en Ourense. E, bueno, e dicir que, bueno, que sí que houve tamén un compromiso electoral das distintas forzas políticas, non lembro ahora exactamente en que campaña fora, para que ese centro fora de xestión pública. E si, eu podo entender que efectivamente o Partido Popular vai dicir no, que de xestión pública, titularidade pública vai ser, claro, vamos a ver, vais a facer con dinheiro público e lo vai no por a Xunta, pero o tema trátase non de quen pon o dinheiro, non de que a titularidade, sino que a xestión a fagan funcionarios públicos, que non lo haga el padre Nicanor, vale, que non lle cedan a fundación, que é o que fan vostedes con todo. Vale, cederle ao padre Nicanor. Na Comunidade de Madrid mataron os vellos, porque como total iban a morrer de Covid, pois xa morreron, xa, miles e miles de vellos. Aquí trátanos en condicións non acaídas para a xente maior, porque non respetan a ninguén. É miserable a atención que reciben en moitos centros a nosa xente maior en estas residencias. Ese é o seu esquema. E a moción vai no outro sentido. Vai que sean os propios funcionarios públicos quen atendan estas cuestións. A señora conselleira do ramo non se atreve a dicir isto. Non se atreve a dicir que vai ser os funcionarios. Claro, vai ser el padre Nicanor. Seguramente vai ser o padre Nicanor. Vai ser a... Vale, entón, fala de titularidade pública, pero non fala da xestión pública, que é o que se lle está exixindo aquí. Que esa xestión sexa pública. E, bueno, decir que o prazo dese primer trimestre de 2015... Remato, gracias. Na segunda intervención, gracias. Gracias. Ten a voz o vocero ou vocera do PP. Bueno, boas tardes, gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas, que sempre empezades igual. Quero aproveitar 10 segundos para dar gracias por o tono afable no que se me acolleu, porque visto o trato que leva a corporación últimamente aberrante, pois pareceme unha vergonza que a maioría de nós, como dixo o amigo Padrón, non somos políticos, estamos aquí a defender os nosos ideales, ou ser portavoces da veciñanza. Quería aproveitar estes 15 primeiros segundos. Pois nada, vou defender a miña primeira moción. O novo centro de atención ás persoas con discapacidade de Ourense será o centro de máis alta calidade. Como non podía ser de outra maneira, é de xusticia que a única provincia de Galicia que non o tiña, pois non podía ser menos. O goberno galego traballa para poñer canto antes a disposición das familias este centro con 110 novas prazas públicas de atención diurna e residencial. Sen embargo, desde a adxudicación do contrato inicial por 7,6 millóns de euros, houbo que lidiar con moitos atrancos. Tocounos lidiar cos efectos do COVID-19, coa suspensión dos procedementos administrativos, coa dificultade do suministro de materiais e o encarecemento dos precios, cual tampouco foi alleo este concello, xa que nos colleu, eu ainda que non estaba na corporación como veciño, vin como a pista multideporte e o Parque Rúa da Presa tamén tuveron as súas trabas para levar a cabo a súa obra, e coa necesaria adxudicación dun novo contrato para o remate desta obra da que estamos a tratar. Ante as circunstancias, o goberno galego actuou sempre coa máxima celeridade que a situación permitía neses momentos. E desde que se retomou a actuación, houve un seguimento constante da súa evolución, xa que somos conscientes da importancia que ten este centro para moitas familias da nosa provincia. Pero miremos cara ao presente, xa que actualmente as obras do centro están rematadas e xa contan co equipamento necesario. E como non, miremos cara ao futuro, para poñer canto antes a disposición este centro das 110 prazas de atención diurna e residencial, como xa dixen, públicas. Que significa que sexa un centro público? Que ten prazas públicas. Que supón que teña prazas públicas? Que estas teñan un prezo público. Non teño máis que añadir. Moitas gracias. Pois ben, a quen lle corresponde? Non iba a facer eu. Sí, eu interveño ao final, tes razón. Tes o tempo de alcalde? Sí, iba tomando notas. Toma notas. Ben, gracias. Gracias, Roberto, por esa pequena declaración que te deches. O gallá, sexas tú o talismán da mellora
do trato afable nesta corporación. Gracias. Ben, como ben dixo o señor alcalde, o primeiro que quero matizar aquí unha cuestión. Esta moción traese a instancias da propia plataforma por CAP, que pasou a todos os concellos. Neste caso, eu casi me atrevo a decir que, bueno, leva o logo de PSDG e Democracia Orensana, pero non é un logro nin de PSDG nin de Democracia Orensana, quer dicirse que esta é unha... Facemos de vehículo para traer a moción da plataforma a este plenario. Ben, entendemos a cuestión do retraso porque, evidentemente, pois houbo problemas da pandemia, problemas derivados da suba dos materiais, que hai que facer modificacións, etc. Pero cando non hai unha contestación por parte da Xunta de Galicia neste ámbito, xa sabemos cal é o resultado final. Sabemos, evidentemente, que o centro é construído con fondos públicos, sabemos que os prezos van a ser públicos, pero a xestión, cando non hai resposta, sempre acaba sendo xestión privada. Conste, e quero matizar para non tildarme de demagogo, e moito menos de entrar en incongruencias, eu son defensor da xestión pública directa destes servicios sanitarios, sociosanitarios, de seguridade, etc. Pero sí que creo tamén na xestión mixto, público-privada, noutros ámbitos que non son tan sensibles como este. Valga este punto, xa, porque evidentemente eu creo que todos estamos de acordo na forma e no fondo da moción, despois se verá na votación, para novamente poñer en riba da mesa a discriminación que sempre a provincia de Ourense, en todos os aspectos que teñen que ver que a Xunta de Galicia, segue sufrindo a día de hoxe. Este é un vivo exemplo. Vémolo tamén no complexo hospitalario, que a min gustame chamarlle complexo Frankenstein. Porque, en vez de construir como se construiu, mesmo en Lugo, mesmo en Vigo, hospitais novos de nova creación nas aforas da cidade, cun desenrolo urbanístico acaído, nós o que temos é un complexo hospitalario feito a trozos no medio da cidade. Por qué? Porque somos a Cenicienta de Galicia. Como ben dice o portavoz do meu partido, Gonzalo Pérez Jácome, somos a Cenicienta de Galicia en todos os aspectos. Xa só hai que ver o último orzamento que presentou a Xunta de Galicia, a capacidade inversora que presenta a Xunta de Galicia para esta provincia, que non se contempla nada, ningunha gran inversión para esta provincia. Esta, agora véndeno como unha inversión de 10 millóns de euros, como se fora a panacea. Ten que matar. Vale, simplemente eso, insistir, tal como defende esta plataforma, pois que a xestión sexa pública e directa por parte de empregados públicos. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Ramón. Ten a palabra o señor Serafín Núñez. Bueno, continuo a decir que o prazo que reflicte o segundo acordo da moción o comece en funcionamento do primeiro trimestre de 2025, bueno, pois, despois de tanto desprezo por parte da Administración Autonómica, despois de tanta agardar, despois de sempre estar a cola en todo, porque tiñan o resto das provincias, o resto tal, pero bueno, aquí non, aquí sempre estamos ao final do mundo, non? Entendemos que efectivamente, pois sí, o licitarán en breve, e despois farán negocio coa diversidade funcional, como fan sempre vostedes, porque vostedes se non fan negocio non les va. E pagaremos isto cunhas instalacións que sí, pagaremos todos e todas, pero de que despois xestionará quen vostedes consideren. Lóxicamente, nunca, ou polo menos omiten como vai ser a súa xestión, polo tanto, cando non o din é porque se entende que a privatizarán ou lle darán algún amigo como fan con tantas cousas, non? Nada, nos o BNG, o noso grupo parlamentario ten levado isto ao Parlamento en varias ocasións e bueno, nada, nos estamos en esta cuestión como vimos facendo desde que aqueles integrantes da plataforma se dirixiron a nós no mandato 15-19, que poden recordar, como dixen antes, todos e todas vostedes que estaban aquí. E nada máis, estamos de acordo co sentido da moción. Gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra, supoño que seguirá don Roberto no uso da palabra. Gracias, señor alcalde. A ver, a nós
Parecenos abrallante que cando se está na oposición se demonice sempre a xestión das entidades sociais ou incluso das empresas privadas, pero cando gobernan fan o contrario do que din. A experiencia fainos ver que cando o PSOE e o BNG gobernan externalizan servicios, como os demais, e hai exemplos de sobra por toda a comunidade. Por exemplo, as residencias de maiores da Deputación de Lugo están externalizadas. En Ribeira, o Bloque renovou a externalización cunha empresa privada unha escola infantil pública. Se collemos os datos do SAF, a porcentaxe de concellos externalizado do PSOE e do BNG son moito maior que os concellos do PP. O 41% dos concellos de Galicia teñen unha xestión completamente privada. De 151 concellos nos que goberna o PP, o 30% teñen xestión completamente privada. Dos 109 concellos nos que goberna o PSOE, o 48% teñen xestión completamente privada. E dos 28 concellos nos que goberna o Bloque, o 46% teñen xestión completamente privada. Polo tanto, o mantra do público-privado, as cifras que nos pasan tampouco son coincidentes. O que lle interesa aos veciños e o que lle interesa ás familias é que o CAP de Ourense se poña a andar canto antes. Por isto vai velar a Consellería de Política Social e Igualdade como se comprometeu a facer. Agora ben, o xogo partidista dun centro que se logrou desbloquear despois de anos que vai ser unha realidade e en poucos meses vai estar. O PP ourensán é o primeiro interesado en ter un centro de referencia no cuidado das persoas con discapacidade sen usos partidistas nin hipócritas, só pensando na realidade do benestar e da xente. Non teño máis que añadir. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, en primer lugar, como dixen antes, ou como dixo antes Daniel Rey, evidentemente aquí intentamos ser cordiais con todo o mundo. Creo que todo o mundo, todos os concelleiros e concelleiras intentan ser cordiais. O que pasa, vamos a pensar así, que o debate político leva a vehemencia e a certas palabras que ás veces non son as máis propias dese debate que todos e todas deberíamos evitar. Falando deso, precisamente, quero agradecer, acabo de recibir en Instagram un escrito, un post do Partido Popular que lle quero agradecer. Non sei quen o remitiu de todos vostedes, pero quero yo agradecer. Despois falaremos dese tema. Pero voltando ao que é este asunto, decir que don Roberto falou de que a Xunta traballa canto antes para rematar e que sufriu reiterados atrancos de diversa índole, pois ben, podemos comprender, incluso compartir, pero cando neste Concello este goberno sufriu en repetidas obras, atrancos diversos, pois aquí fíxose bastante sangre e non se recoñeceu a existencia desos atrancos. Entón, aproveito o momento para decir que podemos comprender e compartir esos atrancos, pero tamén convido a que cando os atrancos se sufren outras administracións, como pode ser este Concello, que tamén se xa recíproca a vara de medir, que se xa a mesma. Entón, hai un atranco, un retraso de 8 anos, e quero facer unha matización sobre eso, que o Partido Popular asinou o acordo con este colectivo, igual que asinaron outros partidos políticos ou todos os partidos políticos que estaban en vigor ou que tiñan representatividade en aquel momento, pois en época electoral, en época preelectoral e despois de diversas presións dos colectivos afectados e tamén da sociedade ourensá, que a verdade é que está moi sensibilizada con esta materia. E tamén falou vostede de diñeiro público, de investimento público e de que características iba a ter este centro. As características sabémolas. O diñeiro público investido tamén o sabemos. O que nos queda por saber é o que decía don Serafín. É dicir, que a pregunta é: o Partido Popular, a Conselleira de Política Social, comprométese de forma firme e definitiva a que esta dotación sociosanitaria, porque non ten outro nome, sexa de xestión pública integral. É dicir, que non só a construción sexa por parte da Xunta de Galicia, sino que a atención que reciben as persoas que ali están atendidas, se son atendidas, vai a ser pública na súa integridade. Iso que nos falta respostar, e iso que inqueda aos usuarios e usuarias. Non hai máis.
Eu creo que o colectivo tamén recoñece os posibles atrancos que pudo haber, as diversas circunstancias, que a verdade é que ninguén contaba con elas, pero é chegado o momento de que todo isto se efectivice e que, ademais, o funcionamento sexa o que se acordou, o que se recolleu nese documento en época preelectoral. E se cumplen, pois evidentemente creo que todos e todas nos aplaudiremos. Se non se cumplen, evidentemente a sociedade de Ourensán e os afectados e afectadas deberían tomar nota sobre a actuación da Xunta de Galicia. O chamativo é que a Xunta non dá resposta, igual que tampouco dá resposta a diversas cuestións que lle quere plantexar este alcalde e este goberno a administración autonómica, que tamén recibimos a calada por resposta en reiterados escritos que lle foron presentados. E quero falar de que o señor Rueda ten 5 escritos deste alcalde desde que tomou posesión e ainda non foi atendido en ninguna ocasión, nin recibo resposta. Convidos a que mediten sobre eso tamén. Votos a favor da moción. Abstencións? Pois ben, con isto queda aprobado. Ben, agora pasamos a un punto que temos que primeiro aceptar a aprobación da urxencia. Hai que argumentala por eso. Entón, argumenta. E pois sometémola a votación. Argumenta brevemente de que se trata para despois Sí, ler ben. o escrito. Gracias, señoras e señores concelleiros. Non sei se teñen coñecemento desto que sucedeu dende o venres, que é unha amenaza grave a figura do señor alcalde en determinados vehículos, en parabrisas de vehículos por aí adiante. Bueno, pois eu creo que xa chegou isto a un punto no que este a gota que colma o vaso. Saben porque xa o transmití neste pleno, unha cousa é a crítica política constructiva e outra cousa é, pois, xa graves insultos persoais, descalificacións, e este tipo de amenazas creo que merecen unha condena pública por parte desta corporación, e por eso, bueno, independentemente do texto que podamos ler agora e de que podamos emendar, pois solicito a inclusión na orde do día. Gracias. Votos a favor da inclusión. Votado para o bloque a favor non se inclúe. Que digo que para que se inclúa na orde do día esta declaración institucional ten que haber unanimidade. Non sei se saben vostedes o ocurrido. Sí, pero, a ver, non... Sí, pois facemos. Eu simplemente aclarar o que dixo, ampliar un pouco o que dixo don Daniel Rey, que estos pasquís, ou como lle queramos chamar, incluso apareceron na Escola Infantil Municipal. Foron lanzadas por unha fiestra aberta da Escola Infantil Municipal. Sin máis. Sí, por favor. Sí, boa tarde a todos e a todas. Nos estamos de acordo no fondo da declaración, vale? Rexeitamos todo tipo de ameazas, insultos, descalificacións graves, leves contra os concelleiros, sexa cual sexa a vía en que estes sucedan. O que non estamos de acordo é da forma. É dicir, unha declaración institucional faise sempre en todas as institucións por consenso. Vale? E como teñen que ser por consenso normal, é que se negocie con todos os grupos políticos porque todos podemos aportar algo e a declaración que dai salga pois nos represente a todos. E o que vexo aquí, o que vemos, é algo moi contextualizado no grupo de goberno. De feito, no comunicado que chegou ás 12:52, chegou ao meu correo, centrase en 4 persoas. O podemos retirar sin problema ningún. Puntualizar só unha cousiña. A declaración sería só o texto en negrita. Vale. Por favor, Que acabe Nuria, que é que pediu a palabra. Vale, Sí. Vale, básicamente eso, que nos consideramos que isto debe ser consensuado entre todos, entonces solicitamos que se convoque unha xunta de portavoces donde podamos todos aportar o noso punto de vista e entre todos poder facer unha declaración conxunta, porque isto é unha declaración partidista por un feito que ocorre a determinadas persoas. Se o feito é tan grave como sinala, o que ten que facer é denuncialo na policía. Está denunciado. Vale, Pois opinar. pero a declaración está para outra cousa, está para cuestións máis xerais, de interese común, non só de que afecte a determinado número de persoas, de acordo? Entón, queríamos manifestar ese posicionamento, no fondo, por suposto, pero na forma creo que debería ser outra. Sí. Permítame hablar. A ver, nosotros la inclusión de lo que es el punto
Estamos de acuerdo, la forma tampoco. Pasa que no se nos permitió todavía, a ver, se les dijo a ellos por qué no levantaban la mano. Nosotros levantamos la mano a la inclusión de este punto en la orden del día. Vale, esta declaración, pero las formas tampoco son las adecuadas. Eso tiene que pasar por una junta de portavoces donde todos estemos de acuerdo. Aquí declaraciones institucionales se traen el Día de la Mujer, etcétera, etcétera, etcétera. Pero ahora mismo esto tiene que pasar por una junta de portavoces. Estamos de acuerdo con el bloque nacionalista que aquí se hace referencia a 4 o 5 personas de esta corporación, del grupo de gobierno, donde la persona que escribe esta declaración institucional se incluye, pero otros concejales que estamos aquí sentados hemos sido también en determinados momentos. Yo misma me puedo decir que yo en el 2015 estuve colgada de las farolas por donde yo trabajo y lo que hacía en mi trabajo. Entonces, vamos a ver, esto nosotros estamos de acuerdo con el fondo de la cuestión de esta declaración institucional. De hecho, lo que usted se acaba de referir, una declaración institucional tiene que pasar por una junta de portavoces para estar todos de acuerdo, para todos poder levantar la mano, y declaraciones institucionales deberán versar sobre hechos, circunstancias o eventos de trascendencia política contrastada cuya importancia y singularidad permitan al Concejo de Barbadas emitir un pronunciamiento unánime que refleje al parecer general de los ciudadanos a través de sus representantes democráticamente elegidos. Vale, lo traigo escrito para que eso. Y sinceramente, o sea, nosotros, a ver, antes de que pasara todo esto y de que llegase, yo cuando hoy nos dicen lo que había pasado con el señor alcalde, todo lo que hemos puesto en Instagram es lo que yo traigo escrito aquí, que es: la democracia se basa en el respeto y el diálogo. Las amenazas son un ataque directo a nuestros valores fundamentales y el Partido Popular rechaza enérgicamente las amenazas recibidas por el señor alcalde y consideramos que estos actos cobardes son un intento de intimidar y silenciar quienes piensan diferente. No podemos permitir que la violencia se convierta en un arma política. Esto es lo que piensa el Partido Popular, pero que es un genérico, o sea, que va a todos los que representamos a los ciudadanos en esta corporación, no solamente a 4 o 5 personas. Muchos de los que estamos aquí sentados hemos vivido circunstancias del bloque a través, o sea, Sarín es conocedor de lo que también él en su momento pues tuvo que pasar por una serie y un trámite que, bueno, no vamos a decirlo ahora mismo aquí, pero bueno, y el Partido Popular igual. Entonces, nosotros el fondo lo vemos correctamente, por eso hemos levantado la mano. Lo que no vemos es que sea referenciado a 4 personas de la corporación, porque todos sabemos que hubo en algún momento, en los últimos plenos, una persona de un colectivo, o sea, de un trabajador de protección civil, hacia una persona pues que ha defendido unos intereses de unas escuelas y que también se llevó en su momento. Entonces, vamos a ver, que aquí salga de esa persona a 4 o 5, no. Nosotros lo vemos genéricamente a toda la corporación. Entonces, lo que sí vemos es el punto negrita. Podemos estar de acuerdo, pero es que esto no se trae así, señor alcalde. O sea, realmente lo que la corporación está para algo, se puede 5 minutos antes del pleno, usted nos convoca a una junta de portavoces o 10 minutos o lo que hemos esperado para entrar al plenario y nosotros pues podemos debatirlo, decir, estamos de acuerdo con esto y no llegar ahora mismo, o sea, a que el bloque pues no levante la mano cuando vemos que efectivamente pues hay que parar este tema, pero pararlo con todas las administraciones públicas y con todos los que defendemos los intereses de los ciudadanos de cada pueblo y en este momento del Concejo de Barbadas. Eso es lo que el Partido Popular piensa. Quiero que tenga palabra. Bueno, si quere falar don Ramón, por suposto que sí. Non vou a meterme en debates políticos porque o importante é o fondo da cuestión. Si veñen 4 persoas aquí, a ver, supoño que isto é pois a modo de unha exposición de motivos, e o realmente importante é o que ven ao final. E creo que isto o debemos deixar claro. Xa digo, quédome co párrafo último, incluso coa declaración que fixo vostede mesmo do que escribiu o Partido Popular, que a suscribo tamén totalmente. E creo que nos debemos quedar con isto último, ainda que despois, pois aquí, pois veñen referidas 4 persoas que, bueno, todos teríamos que decir, todos poríamos a outra persoa,
entonces non nos chegaríamos a poñer de acordo, penso que moitas veces, porque eu aquí neste pleno non digo por vostede, pero vostede estivo meu compañeiro en determinado momento que case actuou aquel día como xuez, dando, en fin, vostede creo que sabe a que me refiro, pero non o vou a dicir ahora aquí porque non é o momento. Don Daniel. Entón, perdón. quédome nos quedámonos co final, e se queren vostedes incluso agregar o que acaba de dicir vostede, e creo que debemos facer neste momento facer este tipo de declaración, porque é lógico. Moitas gracias. Simplemente, de acordo co grupo do BNG, de acordo co grupo do PP, é dicir que o trámite foi así rápido, basicamente foi rápido, pero porque foi hoxe cando porque para aproveitar o pleno de hoxe hai unha exposición de motivos, por eso nomeadamente salen 4 personas das que teño coñecemento, evidentemente. Pero é unha declaración, a declaración é a de abaixo. Por qué? Porque sabemos que isto está sucedendo. Eu creo que todos somos coñecedores, e non só neste Concello, e non só, evidentemente, as 4 personas que aparecemos aí nomeadamente. Pero unha cousa, insisto, a miña intención é simplemente pois que a sociedade vexa que, evidentemente, isto non se pode tolerar, e máis, pois, este tipo de ameazas anónimas que coartan a liberdade democrática. Non é algo personalista, nin moito menos, e se así o consideran, eu pidolles disculpas, pero non se trata de algo nomeado. Este párrafo en negrita é o que considero que é o que debería salir dunha declaración plenaria para agora, a partir deste momento xa, pois que quede ben clara a postura que creo que todos compartimos. Si me permiten, vamos a ver, do que se trata aquí agora mesmo é de someter a consideración a urxencia deste tema. Posterior de que se someta, eso aceptase, apróbase, podese aprobar por maioría. No caso de que se aprobe esa urxencia, podemos aquí falar do texto, que pode ser, eu é que non o teño tan siquera. Simplemente trataríase de, ao millor, de por, se lle queren engadir algo máis, o Concello de Barbadas en pleno rexeita todo tipo de avances, insultos e descalificacións graves a concelleiros e concelleiras que superen o ámbito da crítica política constructiva e da acción de goberno. Podemos deixar perfectamente aí. E agora, se me permiten, dado que hoxe o afectado fun eu, quero facer mención a que hai ameazas de todo tipo, que todos somos susceptibles e todas somos susceptibles de recibir ameazas, pero neste caso do que se trata, e falo ahora do meu caso concreto, non falo en xeral, falo de que a min pareceme perfecto que poda haber un panfleto desa índole, excepto cando che poñen o de primeiro aviso. Eso é unha práctica absolutamente mafiosa. Cal é o segundo aviso? Me deu unhas hostias, con perdón da expresión. Pero bueno, o esencial, isto pódese modificar este texto. O de aquí pódese acordar agora mesmo, se falaban vostedes de 5 minutos dunha xunta de voceiros previo, pois podemos solventar, supoño que en 5 minutos, dado que creo que todos e todas temos esa boa disponibilidade para modificarlo. Se o consideran, eu facer un receso de 5 ou 10 minutos para acordala. O ponente ou proponente Daniel, deixo que eu estou aberto a todo o que me propoñan. A miña idea, que quede claro, é o parágrafo este último. Isto ocorreu esta fin de semana, hai pleno, entón ocorreu esta fin de semana, e hoxe mañá ás 9:57 recibí unha chamada desde un WhatsApp desde a Gardería Infantil na que incluso eses pasquís, folletos ou octavillas, ou como queramos chamar, estaban dentro da Guardería Infantil. Creo que eso nunca ocurriu de que as lanzaran incluso pola fiestra, e estou convencido que están colocados no entorno do Wakanda e da Rúa da Cotelma porque saben perfectamente onde vivo. É unha advertencia adicional. E aquí enfrente tamén. Aquí enfrente do Concello apareceron en coches. En lugares sinalados. Isto é un pequeno... Parece o ticket dunha cafetería, pero impreso de xeito masivo. Non vedes que está cortado así, ou sea que é unha impresora... Pero ves que ademais o papel está doblado. E apareceu na zona de Wakanda, Cotelma, na Escola Infantil Municipal e aquí enfrente do Concello, nos coches que estaban estacionados enfrente do Concello. Isto o venres sucedeu. Sí, por favor. Nada, moi breve, un pouco o que dicía a compañeira, pero, a ver, nos entendemos, non tiña por que ser unha xunta de portavoces, pero xa entendo pola urxencia porque foi na finde, pero isto ten que vir
cunhos días de antelación, nunha comisión informativa, unha semana antes, mandades a declaración e decides, vos que opinades desto? Porque isto faise en cualquier administración pública, se fai así, con tempos. Claro, queredes facelo de cachete porque pasou este fin de... Bueno, eu desde logo hoxe, pero nós de logo non o vemos. Nós vemos isto, si queredes, pois para o próximo pleno ou cando haxe outra sesión, pois falalo ca antelación precisa, cos tempos precisos e poder opinar todas e todas. Xunta de portavoces nunha comisión informativa, nun correo que se mande onde se marque un prazo. Iso faise en cualquier administración, non se aproban as cousas así de cachete. E despois, a ver, bueno, o tema da vehemencia, Roberto, eu teño o tono que teño, non? Eu, entendes, non sei se por o que viña, pero bueno, eu teño o xeito de falar que teño, pero bueno, o caso. Mira, unha declaración institucional non pode ir, como dicía a compañeira, con nomes de concelleiros e concelleiras. Por ti, por mí, por el outro, non, non. Ten que ser unha cousa global. É dicir, o Concello de Barbadar maniféstase contrario ao que sexa nas redes públicas, pero non diciendo, non, es que a mí me pasou, es que a mí me quitaron, es que... Non. É dicir, nós non ímos a aprobar, se queredes facela agora, nós non ímos a aprobar no sentido que está nomeando coa tenente alcaldesa, co señor alcalde, non. É dicir, falaríamos dun texto global de algo en aberto, non así pechado. Non nomeando tal, estou falando do Ramón. E, bueno, nada máis, é dicir, nós podemos entender que efectivamente hai diversas forzas políticas que usan esa estrategia nas redes sociais tamén para desprestixarnos e para tal, pero, bueno, en todo caso, habrá que tomar algún tipo de determinación, pero eu, desde logo, nós non estamos... Non é que estemos contrarios á declaración, nin contrarios e que aplaudamos o que pasou, que non é así, que criticamos esta cuestión, pero non aceptamos as formas en como traedes, vale? Se puntualizar, non sei se me entendiches. É unha exposición de motivos, porque evidentemente para traer ese tipo de declaración pois fago unha exposición de motivos. Que volvo a decir que eu o que pretendo é o texto en negrita, o parágrafo en negrita. Eso é o que pretendo. O resto é unha exposición de motivos para poder argumentar o traelo aquí. Entendo que donde... Eu entendo que si eu estaba a marxe, señor Xarín, eu estaba a marxe desto todo, non entereime agora, mas non vin o correo hoxe, non o vin, entón entereime agora. E, bueno, vexo normal que se me diga porque queremos dicir o Concello de Barbadás en pleno rexeita todo tipo de ameazas, claro, ten que vir explicado, eu entendo así. E eu entendo que a declaración que facemos é o Concello de Barbadás en pleno rexeita todo tipo de amenazas, insultos, descalificacións graves a concelleiros e concelleiras que superen o ámbito da crítica política. Porque, claro, isto xa o supera, porque se puxera o algo, claro, creo que me enseñan a mí, que foi o que se distribuiu por aí, se puxera alcalde arregla el concello, vale, pero de primer aviso, non sei, pareceme xa algo máis, e ao fin e ao cabo creo que todos sexamos, quen sexamos, o alcalde é o máximo representante do concello, sexa quen sexa en cada momento, e merece o que se pon aquí en negro hoxe, porque efectivamente é hoxe cando se producen estes feitos. Vamos esperar un mes para debatir que? Debatir isto non hai nada que debatir. Eu quero matizar o que di don Ramón. Vamos a ver, o alcalde a máxima representación do Concello é certo, pero se yo hubiera ocurrido calquera concelleiro ou concelleira que puxera eso de primer aviso é unha práctica absolutamente mafiosa e debería ser tamén aquí a pleno. Entón, non sei se pode facer unha declaración institucional ou non, redactando o texto, simplemente deixando nese parágrafo final. Non sei se isto pode constar en acta ou non toda esa exposición de motivos. Creo que si se pode obviar, quero dicir, supoño que sí, que se pode retirar todo o que fai na exposición de motivos e deixar só o feito dese texto, e se queredes facer algún engádega, non habería ningún problema. Como eu son o propoñente, eu matizo que a declaración institucional non é ese texto argumentario, vale? Sino a declaración institucional é o parágrafo en negro e é o que me gustaría que constase. Non sei se, e aceptando algún engádega ou emenda do PP ou do BNG ou de Ramón, claro. Señor alcalde, vamos a ver lo que estábamos diciendo hasta ahora. Yo creo que 5 minutos, ahora estamos aquí, no nos lleva nada y podemos no esperar. A ver, yo también estoy de acuerdo en que nos beneficia a todos como concejales, ¿vale? En este caso, que pongamos freno a lo que está pasando. Entonces, pues yo creo que 5 minutos no nos lleva a nada. Creo que nosotros queremos hacer un añadido
a eso, que es lo que hemos expuesto aquí, que además que lo traíamos porque acabo de lo decirlo. mismo que yo he trasladado lo ha visto usted en las redes No, no, sociales. que me etiquetaron. Sí, sí, le etiquetaron porque lo hemos etiquetado. Pues Vale, no, entonces, lógico. a ver, entonces, eso es la cuestión de que realmente nosotros lo traíamos ya sin que esto nos llegase, porque yo estuve trabajando por la tarde y me enteré también, lo traía, aparte lo traigo escrito, porque ni me dio tiempo de traerlo, pero dije, bueno, pues vamos a ello. Y porque ya lo teníamos pensado decirlo, porque entendemos que esto no se puede consentir. Entonces, 5 minutos, pues nos juntamos ahora Eu non quero y nin intervir tampouco nese asuntanza. Vale. De todas formas, eu creo que deberíamos dar un pouco de formalidade ás cousas. Saber, é algo que non ven incluído na orde do día, eu creo, non sei se Secretaría se opina o mesmo, habería que incluir, polo menos, na orde do día, e agora sentarse a tratar. Para incluir hai que votar, é o que está dicindo aquí a señora secretaria. ¿Es mayoría simple o mayoría? Maioría. Non sei. Si es mayoría, es mayoría. Maioría No tendría que maiorías, especificar que se maiorías son vota. 8 neste caso, 9 se estiveramos todos e todas. Pero a mayoría hai, é simple. Non se dice. Pues, bueno, non sei que opina o bloque. Para incluir. No, para incluir, estamos falando da inclusión. Mayoría simple. Queredes? Antes de receso de 5 minutos chegar a un acordo. Ora, o que non nos vale, xa o dixemos antes, é que veña un papel, sobre todo do portavoz de Democracia Sana, sendo do partido do que é amigo, e traer un papel dicindo que se vos acusa a esta, é dicir, non vamos a aprobar algo, Don Serafín. nomeadamente, señora Victoria, señor Valcarce, señor Pero, Seque, insistí. aprobamos o sentido da declaración institucional o que vai en negriña. Ahora, Correcto. perfecto. É o que se E agora simplemente quero facer mención dunha cuestión. Vostede acaba de mencionar o Partido Democracia Mensana, cada un todos somos persoas, e todos somos persoas. Entón, como actúa unha persoa e como actúa outra non teñen nada que ver. Eu podo ser do Partido Socialista. Cada un ten a súa forma de actuar, de comportarse, de expresarse, e creo que todas, sempre que sexan educadas, son respetables. Pero usted es el alcalde. Pero por Vale, eso estou usted es el que dirige y el por que eso estou preside. mencionando que estou dicindo. Creo que don Tiene que Daniel ser las neste caso, formas. esa mención por parte do Bloque Nacionalista indica facer referencia a outros concellos, creo que non é o caso. Pero bueno, cingámonos. Dixen referencia a unha relación Pois, bueno, creo que debemos deixar esa materia, temos ese receso de 5 ou 10 minutos o que lle fagan falta, e, polo tanto, temos que votar a urxencia. Votos a favor desa urxencia? Abstencións? Vale. E agora, xultádevos o receso, cada un que vai, eu non vou estar. Eu simplemente eso, Ides a sala de xuntas a bueno. faládelo. Pois falámoslo aquí, non... Yo veo sempre. Metiste a pausa, non? Vale, vale. Sí, ahora no está grabando, no, Chema, no. Ahora no consta en acta, pero está... De que vos me quito un papelín.
Vale. Ben, gracias a todas e a todos. Bueno, pois a declaración institucional quedaría deste xeito. Agradecemento aos grupos municipales por chegar a este texto consensuado. Volvo a decir que o espírito constructivo por parte de min como representante desta declaración. Entón paso a ler o texto tal e como quedaría. O Concello de Barbadás en pleno rexeita todo tipo de ameazas, insultos e descalificacións graves a concelleiras e concelleiros que superan o ámbito da crítica política constructiva e da acción de goberno. A democracia baséase no respecto e no diálogo. As ameazas son un ataque directo aos nosos valores fundamentais. Rexeitamos enérxicamente as ameazas e consideramos que estes actos cobardes son un intento de intimidación e de silenciar a quenes pensan diferente. Non podemos permitir que a violencia se convirta nunha arma política. Convidamos a todos os grupos políticos desta institución a resolver os conflitos e a participación de forma asertiva. Don Manuel fixo unha proposta de que se fixera un recoñecemento explícito e expreso ás persoas que participaron como voluntarios e voluntarias na retirada de escombros, residuos e colaborar na solución de danos derivados da dana en Valencia. Creo que, como dixen antes, de xusticia é xusto e que, polo tanto, creo que este Concello debe facer ese recoñecemento a todas esas persoas. Se me permite engadir, a veciñanza que tamén colaborou cando se fixo a petición de recollida de materiais e produtos para Valencia. Tamén facer ese recoñecemento explícito. Ahora, si tal, procedemos á votación desta... No, a inclusión xa está aceptada na orde do día. A desta... Dios mío. Desta declaración institucional. Votos a favor? Unanimidade. Si, votouse antes, non se votou antes a urxencia, non? Non. Porque isto é unha mención, non é unha declaración. Vale, por se é unha mención eu non estaba. Bueno, pois veña, xa está. É unha mención, veña, pois fora. É certo, unha declaración institucional está consensuada xa, certo. Exactamente, unha mención. Pois pasamos a actividade de control, a ración de contas. Bueno, a ración de contas, basicamente, o que eu pretendía trasladar era o que esa reunión coa Xunta de Galicia en relación ao do Instituto, que xa aproveitei o momento anterior para trasladalo e polo coñecemento de todos os grupos. E agora, don Ramón, algunha pregunta? Algún rogo? Nada. Don Daniel, algún rogo, algunha pregunta? No, simplemente puntualizar. Gústame o este ambiente nos plenos. Puntualizar con respecto ao Instituto que hai unha guía por parte da Xunta de Galicia que é a que non coñecíamos, todo hai que decirlo, é a que explicita qual é a superficie a caída e este pendente non superior ao 10%. Si queren, facilítaselle que non hai problema ningún porque é de acceso público. O Bloque Nacionalista, algunha pregunta, algún rogo? Sí, a ver, nada, un escrito que registramos o 8 de novembro relativo á paralización dunhas obras en Ventraces, accedendo pois tamén a unha solicitude que había por parte da veciñanza, colectivos veciñais, particulares, etc., ao respecto do que non se facía con empedrado, que non se respetaba o tema do cableado, que non había separación de aguas pluviais, etc. Entonces, bueno, solicitamos a paralización porque era un pouco unha demanda tamén veciñal e reseñar que registramos ese escrito nesa data. Despois, outra cuestión que intentarei mañá meter por escrito, porque me acaban de pasar e non tiña constancia, é dun coche accidentado no camiño cara ao San Roque, en Sobrado. Foi hoxe. Vale, era, bueno, non acabamos de enviar e entón era un pouco por reflectirlo tamén, pasarei mañá algo. E, bueno, despois,
unha cuestión xa así de que, bueno, o traía nunha intervención e ao final tamén non... Bueno, te veo a compañeira perfectamente, iso tampouco... A ver, é unha cuestión que eu creo que non sei exactamente como está, pero sí que creo que se debe de modular, non? Si realmente seguimos sin secretaria na institución, entón eu con todos os respectos á compañeira que está asinando documentos de informes xurídicos, que, a ver, con todos os respectos, eu non cuestiono o teu traballo, ni moito menos, pero quero decir que un concello como Barbadas non pode estar asinando documentos de índole xurídico unha funcionaria que non ten a categoría para tal, e que, entonces eu creo que aí, falamos xa no seu momento, de que vía Diputación, vía tal, buscar alternativas a isto, e non podemos estar así, señor alcalde. Entón, eu descoñezo exactamente todo o sentrín, pero, é dicir, hai que mover as fichas para ter en orden esta institución, é dicir, es que non me parece normal. Se me permite, falei eu personalmente ca directora xeral de Administración Pública dunos unha posible alternativa que non é viable hasta febreiro. Ni máis ni menos. Hasta febreiro. A situación pasa por a posibilidade de facer unha convocatoria ordinaria para cubrir unha plaza. Nos, creo lembrar, nos faríamos as bases, teríamos que chegar a Xunta de Galicia e faríamos un proceso de selección. Ten que aceptar, nos teríamos que buscar o tribunal. Básicamente eso. Moi ben. Nuria? Non. O Partido Popular. O do Sobrador, sí. Ben, ese coche pois foi hoxe o accidente, dada a complexidade da retirada, pois ten que facerse con medios especializados. Se estuvaría a Guardia Civil de Tráfico, o sea que non ten nada de raro, simplemente que é polo feito de que está que non cunha grúa convencional se pode retirar. E a propia asistencia do seguro é a que se fai cargo deso. Pero o que iba a dicir eu, precisamente, se é un coche accidentado non é unha competencia municipal, é unha compañía aseguradora que se ten que facer cargo do rescate, porque neste caso chamase rescate, teria que pagalo. E tamén advirto que as compañías aseguradoras, no caso de que non sexa unha retirada mediante medios convencionais, vai tardar un pouco máis de tempo, cando é un rescate, vai tardar un pouco máis de tempo en retiralo. De todos xeitos, si quedase algún desperfecto, digamos, aceites, fluidos ou calquera dano na vegetación que vai ser susceptible de reclamarse, vai se reclamar. Partido Popular. Ramón. Tenemos. Por eso, pero Ramón, digo Ramón porque levantou a man de primeiro. Pero non debatades sobre eso, calquera de vos. Venga, empezar. Bueno, eu pediríamos que, se fora posible, ao redor do campo de fútbol en Piñor, que se acaba agora de facer unha pequena intervención, creo que pouco falta, pois que lle prestarades un pouco de atención, que hai un charco inmenso xusto onde ten que parar o autobús, se dixo que se había tapado en varias ocasións, eu non recordo que nunca velo tapado. E nada, que recentemente tamén, como se sabe, pois no Concello de Ourense volve salir o concurso de novo despois dunhas rectificacións do transporte urbano que posiblemente poda chegar un poquinho máis lexos, pois eso, prestar un poquinho de atención ás marquesinas donde se vayan Explico, a utilizar. as marquesinas, o concurso saca a licitación Ourense. Estamos en continuas reunións ca Diputación e con outros concellos tratando ese tema. Que se quede claro que o Concello de Ourense exclusivamente podería ampliar liñas en determinadas zonas, e o Concello de Ourense o que marca onde quedarían colocadas os fins de ruta e hasta onde se podería extender esas liñas, que máximo serían 3 kilómetros, pero deso se quere que fale Dona Vitoria, que leva mobilidade. Eu estou presente nas reunións tamén e falamos, pero é unha licitación do Concello de Ourense, que quede claro, é que aí hai interferencias, por chamar de algún xeito, ou interaccións, mellor dito, interaccións cas liñas da Xunta de Galicia, e que, por tanto, a Xunta de Galicia tamén está presente, pero de momento non abriu a boca nas reunións en cuestión. Hai un plantexamento que fai o Concello de Ourense, nas liñas, hai modificación de liñas, hai modificacións de fins de parada, e pode haber ampliacións ao noso Concello, pero ao noso moi poucas. E as marquesinas son unha cuestión, xa se ten falado tamén en repetidas veces que a Xunta de Galicia, tanto Victoria como a min, o ano pasado, estou falando en concreto da marquesina do Lidl, o ano pasado íbase sacar a concurso un lote de marquesinas que afectaría a toda Galicia, nas que estaba incluída a do Lidl, o ano pasado en xaneiro, febreiro. A día de hoxe está sin sacar. Ainda lle reiteramos este asunto, a Xunta hai poucos días. Non sei se queres engadir algo máis.
A ver, quero engadir que Ourense licitou o seu sistema de transporte e o fin de parada está en Cabeza de Vaca, que é o seu territorio. Ourense elimina as paradas ahora mismo de Fincafierro, e as dúas marquesinas que hai. Entonces, bueno, nos imos tratar de que se produza esa ampliación de líneas porque temos o marxe dos 3 km e tratar de chegar ao hospital de Piñor, pero a Xunta ten que abrir a boca, como dice o alcalde. Cando vai ás reunións do transporte metropolitano, cando estamos representados 16 concellos, a Xunta, o presidente da Diputación, está ali todo o mundo, os técnicos da Diputación, e a Xunta non di nada, día tras día, non sabemos que vai pasar, non sabemos que vai pasar con eses veciños que todos os días se benefician desa liña que chega ata o territorio de Barbadás, pero eles evidentemente non poden licitar un territorio que non é deles. En eso estamos. E as marquesinas pois tratarán de adecentarse. A do Lidl, evidentemente, ao final teremos que adecentala nós, porque a Xunta xa está tardando moitos anos, porque o alcalde dice que se licitaban o ano pasado, pero este proceso leva 3 anos mínimo, entonces xa está acabando de racharse. Entonces, en algún momento tenemos que tomar unha medida de emerxencia con esa marquesiña. Grazas. Alguén máis quere intervir? Por favor. Nada, solamente queríamos hacer, bueno, el tema de la secretaria, vale, que estábamos también, a ver, la línea del bloque nacionalista y que realmente pues que hay que buscar una solución, que nosotros no vamos con la funcionaria que está en este momento, pero que realmente pues usted está firmando informes que realmente pues por su categoría no debería de firmar. Vale. Que los estoy firmando, pero los estoy haciendo yo. No tengo los conocimientos, pero me busco la vida. Claro, pues solo los firmo. Pues es una alabanza hacia usted, porque realmente, pues hacerlos eso, pues, pero bueno, que realmente su cometido no es ese. Entonces, pues, bueno, ya nos dio las explicaciones oportunas el señor alcalde y que se le busque pues una solución lo más pronto posible. Si es en febrero, pues estamos a la vuelta de la esquina, que estamos casi en Navidad. Y realmente, bueno, otro tema es el concurso de escaparates que me trasladaron hoy a la tarde. La verdad que realmente yo no sabía que no había concurso de escaparates, si me equivoco. Corríjame porque la verdad que no me lo comentaron antes de subir al pleno y no sé si es así o no, para trasladárselo pues a la gente que me preguntó de casualidad. Y después el marcador del campo de fútbol, que ya somos, bueno, ya hemos visto que se ha sacado. Entonces queremos saber si es que realmente se lo han llevado a arreglar o que se va a poner uno nuevo. Las fechas, porque bueno, realmente pues con el club y con todas las escuelas, más o menos una fecha aproximada. No, vamos. Máis ben primeiros do ano que ven. Ten que haber orzamento. Ya, entendemos que es por el presupuesto. Evidentemente, que si están localizados prezos, custos e similares, tomaremos a decisión oportuna. Colocarase, pero cando é orzamento. O sea, Estamos a finais de entraremos ano. en el 2025. Pero non vai ser un como se chama, un marcador tipo Real Madrid, nin para publicidade, nin cosa que se parezca. Non, digo. Yo no he Porque eu preguntado escoitei eso, por aí, señor alcalde. que había persoas que pretendían un marcador no que se puxera publicidade e similar. Yo con tal de que marque los goles e que ponga la hora. E quero deixar claro que os marcadores nos que se poña publicidade un marcador instalado nunha instalación municipal no que se poña publicidade privada e que vaya, ao mellor, o diñeiro sería para o Concello, non sería para ninguén máis. Quero deixarlo meridianamente claro. Señor alcalde, lo que decíamos, a ver, pero que se ponga cuanto antes porque realmente, pues... Como lle dixen, están localizados os prezos, os custes... Vale, pues esperemos que venga cuanto antes con los Reyes Magos, vale. Y luego el concurso de escaparates... Non sei se queres contestar ao concurso de escaparates. Si queres contestar ao concurso de escaparates. No hay. Vale, pues esa es la contestación más rápida. Gracias. Non hai porque hai que realmente valorar os resultados. O traballo e os resultados. Lo dejo aí. É dicir, cando non se quere participar, o que non se vai ir é andar levantando pedras para obrigar a xente a que participe. Eu que tamén son claro.
Gracias, señor. Nada, vamos a ver, trasládanos varios veciños de que no transporte municipal hai distintas liñas naqueles horarios de máis afluencia de usuarios que incluso persoas con mobilidade reducida teñen que ir de pé. Entonces, o rogo é que por parte de responsables deste servizo se revisen esas liñas e eses horarios para saber se é necesario solicitar ou incrementar ou que haxa un reforzo acaído para que estas persoas non viaxen desa maneira. Grazas. Gracias. Don Luis. Uns rogos, despois de 2 meses no que se fixo o rogo do arranxo aí do parque infantil o daqui a carón do Concello, o que atopamos é unha cinta impedindo o uso de algún elemento. Por favor, exiximos que, a ver, estamos falando de presupostos, de obras, de cousas grandes, isto é un arranxo e un mantemento, é dicir, se non podemos soster un mantemento dun Concello, pois mal vamos, é dicir, 2 meses para un elemento modificar aí unhas táboas ou uns parafusos, pois eu creo, desde o meu punto de vista, que vamos mal. E tamén decir que está a haber por moitas queixas dos veciños que chaman o número de incidencias publicado polo Concello e que en moitos casos non conseguen falar con ninguén. Tamén creemos que este servizo debe ser tamén un servizo de calidade, de áxil e que sea efectivo, porque senón vamos polo mesmo camiño. Gracias. Podo contestar? Por favor. Respecto dos 2 meses nos que leva o parque infantil balizado, evidentemente hai que encargar as madeiras. Non vamos a poñer unhas madeiras que encontramos dando unha patada na nave de obras. Temos que encargarlas. As madeiras teñen un tempo, tardan en chegar. A veces teñenas que facer exprofeso. E respecto ao teléfono de incidencias, houve unha avaría que durou un tempo, unha serie de malas coincidencias e agora xa está plenamente en servicio. Moitas grazas. Algún rogo pregunta máis? Pois queda levantada a sesión.